Ben, boas tardes, damos comenzo a esta sesión ordinaria do pleno do 27 de novembro. En primeiro lugar, e antes de dar comenzo ao pleno, vaise proceder á lectura do manifesto 25N por parte da concelleira Noemí Outeda. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Hai 2 días vimos de conmemorar o 25N, que é o Día en contra das violencias de xénero ou violencias machistas. Como todos os anos, dende o Consello Local de Igualdade e Concello do Grove, pois saímos á rúa para ler un manifesto. Este ano estamos adheridos por primeira vez a unha campaña, un protocolo que en negro en contra das violencias, que donde o Concello de Santiago é pioneiro e nos este ano adherímonos por primeira vez. É un protocolo donde estamos 102 povos, 102 concellos de Galicia e máis 3 das 4 diputacións galegas, excepto a de Ourense, as demais estamos todos. Elaborouse un manifesto que é común para todos eses concellos e vou a dar lectura a continuación. E di así: Manifesto institucional en negro. Na declaración sobre a eliminación da violencia contra as mulleres aprobada pola Asamblea Xeral da ONU en 1993, defínese a violencia de xénero como todo acto violento baseado na pertenza ao sexo feminino que teña ou poida ter como resultado un dano ou sufrimento físico, sexual ou psicolóxico para as mulleres, así como as ameazas de tales actos, a coacción ou a privación arbitraria da liberdade, tanto se produce na vida pública como na privada. A violencia de xénero constitúe un grave atentado directo e inmediato contra a dignidade, os dereitos individuais, a calidade de vida e a saúde física e mental das mulleres. É a manifestación máis extrema das desigualdades de xénero e, polo tanto, un obstáculo para o desenvolvemento dunha sociedade democrática. A loita contra a violencia machista debe ser unha prioridade institucional e política para as administracións de todos os niveis de goberno, polo que é preciso un consenso institucional, político e social, así como a coordinación entre as diferentes administracións con maiores recursos económicos. Para acadala é preciso comprometer as institucións a destinar recursos económicos, humanos e materiais para tal fin. Só no que vai de 2018 foron asesinadas en España 45 mulleres e 8 menores, só en Galicia 3 mulleres. Unha situación insostible para calquera sociedade que se considere democrática, pois estamos a falar do máis elemental dos dereitos humanos, o dereito á vida. Nos últimos tempos fomos avanzando na visibilización de algunhas violencias machistas grazas ao traballo de movilización e concienciación dos diferentes movementos de mulleres. Porén, temos que seguir avanzando, tamén nas institucións, e non podemos caer na falsa imaxe de que porque sexa máis visible que anos atrás ou haixa un marco legal máis amplo é suficiente. É preciso reparar e enfrontar todo tipo de violencias, desde a máis extrema que pon en perigo a saúde mental e física das mulleres, hasta outro tipo de violencias como a presión estética, a violencia obstétrica e tratos inadecuados no marco da sanidade, ata a violencia económica que sofren as mulleres neste contexto de emerxencia social por teren as peores tasas de desemprego e precariedade, padeceren a desigualdade salarial e ocuparen a maioría dos traballos non asalariados. Para todas estas cuestións, as institucións poden e deben axudar a corresponder e a paliar as súas consecuencias. A pesar de levar anos lexislando a favor da igualdade de xénero, consideramos que os esforzos non son suficientes, ademais de recoñecer as graves fendas de xénero existentes no ámbito social, económico e cultural. Compre atallar as causas estruturais e sociais que sustentan estas desigualdades a través de políticas reais para a promoción da igualdade e a prevención das violencias entre as nosas veciñas e veciños, que contemplen recursos humanos e económicos para o seu correcto desenvolvemento no ámbito da educación, da xustiza, dos cuidados, etc. etc. Desde o Concello do Grove queremos expresar con firmeza non só o noso rexeitamento das violencias que sofren as mulleres polo mero feito de selo, senón tamén dar conta de que é algo que nos compromete a todas e a todos, as xentes sociais, institucións, cidadanía, medios de comunicación, recoñecendo a importancia do papel das entidades locais en tanto poderes públicos próximos ás realidades que viven as mulleres, os nenos e as nenas. Hoxe, 25 de novembro, desde o Concello do Grove queremos reiterar o noso compromiso para loitar pola erradicación das violencias contra as mulleres, amosando, ademais, o noso firme rexeitamento de quen as exerce e da complicidade de quen as silencia. Moi ben, moitas gracias.
Pasamos entonces a dar inicio ao pleno co orden do día seguinte. A aprobación se proceder dos borradores das actas anteriores. Non temos borradores. Dou conta dos decretos da alcaldía emitidos desde a última sesión plenaria e pasamos ao punto número 3, ditamen da proposta de todos os grupos políticos da corporación para a aprobación da moción da Asociación da Comarca do Salnés SMAR non á violencia con motivo da solicitude dun punto de encontro familiar na comarca do Salnés. Leo o ditamen o señor secretario. Ben, para fazer constar que a Comisión Informativa Xeral, reunida o 19 de novembro de 2018, ditaminou sobre o seguinte asunto. Proposta de ditamen de todos os grupos municipais para a aprobación da moción da Asociación da Comarca do Salnés SMAR non á violencia con motivo da solicitude dun punto de encontro familiar na comarca do Salnés. Aberto o turno de intervención, ninguén desexa facer constar nada, polo que pasa a ser a votación do asunto, téndose o seguinte resultado, que é a unanimidade a favor de todos os grupos políticos presentes representando o pleno da corporación, quedando polo tanto informado en calidade de ditamen para levar o mesmo. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra, señor Ortega. Bueno, boa tarde de novo. Esta moción eu quería comenzar pedíndolle disculpas a Soledad e a Lourdes, que son dúas das membras desta asociación, SMAR contra as violencias, porque esta moción xa tiña que vir o pleno pasado, pero por unha serie de confusións non pudo ser, pero hoxe témola aquí. Vou a dar lectura a toda a moción. É un pouquiño larga, pero bueno, eu considero que é bastante importante que todo o mundo coñeza en que consiste os puntos de acollida. Moción que presenta a Asociación da Comarca do Salnés, SMAR non á violencia, con motivo da solicitude dun punto de encontro familiar na comarca do Salnés. De acordo e ao amparo do previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, a Asociación SMAR non á violencia desexa someter a consideración do Pleno do Concello do Grove a seguinte moción. Neste momento, en España e na comarca do Salnés, a morte de cada muller a mans da súa actual parella ou exparella é un sinal de alarma social que avisa de maneira intermitente de que hai que seguir reforzando e mellorando a resposta fronte á violencia machista. Para facer máis sinxelo e accesible o servizo de punto de encontro familiar para vítimas de violencia de xénero dentro da comarca do Salnés, faise necesario a creación deste imprescindible servizo a nivel comarcal. As vítimas de violencia de xénero do Salnés non posúen dito servizo na comarca. Para poder empregar este servizo que consegue manter a seguridade das vítimas e fillos, fillas de vítimas de violencia de xénero, as mulleres do Salnés deben de desplazarse ata a cidade de Pontevedra, onde se atopa o punto de encontro máis cercano. Os puntos de encontro familiar son un servicio que facilita, preserva a relación entre as e os menores e as persoas das súas familias en situación de crise, procura a seguridade e o benestar das e dos menores, favorece a relación coas súas familias e facilita o cumprimento do réxime de visitas. Os puntos de encontro familiar constitúen un equipamento social de carácter neutral, especializado para o cumprimento do réxime de visitas establecido pola autoridade competente, que ten por obxectivo favorecer a relación entre as e os menores e as súas familias cando unha situación de separación, divorcio, nulidade, tutela ou calquera outro suposto de interrupción da convivencia familiar, o exercicio do dereito de visitas se vexa interrompido ou o seu cumprimento resulte difícil ou conflictivo. A intervención dos puntos de encontro familiar teñen un carácter temporal e desenvolverse con profesionais nun lugar neutral e teñen como obxectivo principal a normalización da situación conflictiva. Os obxectivos son favorecer o cumprimento do réximen de visitas como dereito fundamental das fillas e dos fillos a manter a relación con ambas as dúas persoas proxenitoras despois da separación, establecendo os vínculos necesarios para o seu bo desenvolvemento psíquico, afectivo e emocional. Facilitar o encontro das fillas e fillos coa persoa proxenitora non custodia e, de ser o caso, coa súa familia extensa. Acadar a normalización das relacións familiares de xeito que o recurso chegue a resultar innecesario para a familia. Procurar a seguridade das e dos menores durante o cumprimento do réxime de visitas e previr situacións de violencia. Favorecer e potenciar nas fillas e fillos unha boa relación coas súas persoas proxenitoras, co contorno da persona proxenitora non custodia e coa súa familia extensa.
Potenciar que as fillas e fillos expresen con liberdade e sen medo os seus sentimentos e necesidades fronte a ambas as dúas persoas proxenitoras. Facilitar a orientación profesional para mellorar as relacións materno-paterno-filiais e as habilidades parentais de crianza. Informar e derivar as persoas interesadas aos servizos especializados encargados da protección e da asistencia integral ás mulleres que sofren violencia de xénero nos termos establecidos na Lei 11/2007 do 27 de xullo galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero. Dispoñer de información fidedigna sobre as actitudes e aptitudes parentais que axuden a defender, se fora necesario, os dereitos das e dos menores noutras instancias administrativas ou xudiciais. As intervencións nestes centros con respecto á execución do réxime de visitas son: entregas e recollidas das e dos menores. Consisten na intervención das e dos profesionais nos momentos en que os familiares acoden ao servicio para entregar ou recoller a ou o menor no desenvolvemento do réxime de visitas. Nestes casos, o punto de encontro familiar actúa como intermediario e supervisor desas entregas e recollidas. Visitas tuteladas. Son aquelas que se desenvolven de forma controlada baixo a supervisión e presenza continuada dunha ou dun profesional do equipo técnico de servizo por un tempo máximo de 2 horas. Visitas supervisadas. Son aquelas que se desenvolven no punto de encontro familiar por un tempo máximo de 2 horas, sen a presenza continuada do equipo técnico, especialmente en casos nos que a persona proxenitora que ten o dereito de visita careza de vivenda na localidade. Ademais, levanse a cabo outras intervencións complementarias ao réxime de visitas. Deseño e desenvolvemento dun programa psicosocioeducativo individualizado de intervención coas familias e as e os menores, que teña como obxectivo final acadar a normalización das relacións familiares. Orientación e apoio familiar proporcionando información, atención e asesoramento ás persoas proxenitoras e aos menores, propiciando o desenvolvemento das relacións materno-paterno-filiais axeitadas e a creación de relacións familiares óptimas e de actitudes positivas. Intervención e negociación e aplicación de técnicas mediadoras. O equipo técnico poderá, se o considera axeitado e conta co aventado das partes, intervir aplicando técnicas mediadoras para conseguir acordos que permitan adecuar o réxime de visitas establecido pola autoridade á realidade familiar, así como para favorecer o exercicio da coparentalidade. Intervencións encamiñadas a reducir o impacto da nova situación familiar e preparar as persoas proxenitoras e as súas fillas e fillos para que as relacións entre eles se cheguen a realizar de forma normalizada e coas maiores garantías posibles. Rexistro e documentación das actividades realizadas. Por todo iso, e porque a tolerancia cero coa violencia contra as mulleres debe ser un valor da sociedade no seu conxunto, e para poder ser eficaz, levarse a cabo tamén desde a administración máis próxima á cidadanía, a Asociación ESMAR Non á Violencia presenta a seguinte moción para a súa consideración e aprobación polo Pleno e a adopción do seguinte acordo. Impulsar dende o Concello as medidas necesarias para solicitar a Vicepresidencia, Consellería da Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza, Secretaría Xeral da Igualdade, a creación de un punto de encontro familiar dentro da comarca do Salnés. Bueno, decir que xa hai uns meses se presentou unha moción neste mesmo pleno do Concello do Grove que presentou o Partido Galeguista, donde solicitaba un punto de encontro para o Grove. Despois de falar con eles he visto a complexidade que ten este tema, porque solamente existen 7 puntos en toda Galicia e sabemos que é moi complicado que non lo tuxeran para o Grove. Decidimos tomar un acordo donde se lle iba a solicitar a Mancomunidade do Salnés que a fixera mancomunada, o que se está pedindo agora. Tamén é ben certo que nunca máis tuvemos noticias do que foi dela, polo que hoxe, non está de máis que se faga un recordatorio e ademais espero contar coa apoio de todos os meus compañeiros e tendo tamén o apoio de outros concellos da mesma comarca, a ver se así polo menos facendo forza todos xuntos, pois nos fan un pouquiño máis de caso e conseguimos ese punto de encontro familiar tan solicitado. Pola nosa parte estamos totalmente a favor. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Lamelas. Ben, moitas gracias, boas tardes a todas e todos. Desde o Grupo Municipal de Esquerda Unida, por suposto que apoiamos esta moción e
a nosa intención é que se conquira este punto de encontro familiar na comarca. Como ben acaba de explicar a concelleira, este foi un asunto tratado en pleno xa hai aproximadamente un ano, que o concelleiro Lamas trouxera aquí para o debate e xa naquel momento contara co apoio unánime desta corporación municipal. Esperemos que este novo impulso que lle damos desde este pleno do Concello do Grove xunto cos esforzos conxuntos dos outros concellos da comarca pois sirvan para poder acadar esta infraestructura, este servizo que se solicita para a comarca. A ver se aproveitamos esta ola que co pulo da celebración do 25 de novembro, Día contra as Violencias Machistas, pois vemos a moitos políticos, incluídos os componentes do Goberno da Xunta de Galicia, pois sumarse a esta demanda social tan grande que é contra a violencia das mulleres, pois a ver se dan un paso e nos axudan aquí na comarca do Salnés a ter este servizo que reclamamos e non se queda só en palabras. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señora Lamas. Gracias, boas noites. Dende o Grupo Popular xa anunciáramos na Comisión Informativa que non só apoiábamos a moción, sino que ademais queríamos formar parte de ela. Parécenos un momento moi correcto para solicitar isto. Xa habíamos solicitado, como ben dixo a concelleira, por outro lado, por outra vía. Imagino que en algún momento nos contestarán, que non contestaron nada, eso é certo. Ahora mismo, pois, sabemos que a Xunta de Galicia nos presupuestos do ano 2019 pois ten unha partida de diñeiro para precisamente por outros dous centros deste tipo en Galicia. Sabemos que tamén os técnicos o que están a valorar a demanda, claro, hai que seguir unhas pautas, non se vai a colocar aquí porque sí, senón... Pero, bueno, imaginamos que con esta aportación, que é unha iniciativa moi boa, agradecerlle tamén a iniciativa a asociación, porque a única forma que temos de conseguir todo o traballo que facemos por detrás para a violencia de género e demais é que se vaya sumando xente. Esta é unha moi boa iniciativa, polo tanto, agradecerllo e nós esperar que nos fagan caso. Moitas gracias. Gracias, señor Outeiro. Sí, tamén desde o grupo do BNG, pois, como non, apoiar esta medida que ainda que chega tarde, pois, vos será que chegue algún día, e tamén facer fincapé en que, a ser posible, xa que para a comarca do Salnés, para servir a unha comarca, de punta a punta na comarca hai 35 km, pois que a ninguén lle quede máis lonxe de 20 km. Que quero dicir con eso? Que para os do Grove pois pediríamos que nos quedara nun sitio céntrico, pero non como está, por exemplo, o Hospital do Salnés, que está na estrada de Vilagarcía a Pontevedra, e que nos queda tan lonxe como ir a Pontevedra. Por lo tanto, pois facer presión cando se decida o lugar para que sexa o máis cerca posible do Grove. E se pode ser no Grove, pois mellor que mellor. Nada máis. Moitas gracias, señor Lamas. Sí, boas tardes. Nós claramente imos apoiar esta moción, é moi similar a que se aprobou por unanimidade hai cousa de un ano, que presentara o Partido Galeguista Demócrata, e redundando o que estaba dicindo o compañeiro Eladio Outeiro, e tal como se pedía naquela moción, que fora o máis centrado posible dentro da mancomunidade para facilitar tamén o desplazamento dos veciños e veciñas do Grove que tiñan que acudir a este lugar. Moitas gracias. Ben, de acordo, pois entonces, escoitadas todas as opinións, procedemos á súa votación sobre a proposta de todos os grupos políticos da Corporación para a aprobación da moción da Asociación da Comarca do Salnés Smart non á violencia con motivo da solicitude dun punto de encontro familiar na Comarca do Salnés. Votos a favor? Gracias, apróbase unánimemente. Pasamos, polo tanto, ao punto número 4, ditamen para modificación de destino de parte do préstamo BBVA e a banca, expediente 109/2019,
2018 ten a palabra a interventora para dar lectura á Comisión de Contas. Vale. Na Comisión de Contas do 19 de novembro de 2018 determinouse sobre o seguinte asunto: proposta de ditame para modificación de destino de parte de préstamos BBVA á banca debido á subvención concedida pola Unión Europea de 101.462,75 euros. Proponse un cambio de destino con cargo ás obras de Parque Besadas e a obra de abastecementos e melloras en Beiramar. Rematadas as quendas de intervencións, pasouse a votación do asunto, quedando co seguinte resultado: votos a favor 3 do Partido Socialista e abstencións 5 do PP, Esquerda Unida, BNG e o Partido Galeguista, quedando así, polo tanto, informada favorablemente para leválo a pleno en calidad de ditame. Moitas gracias por como se acaba de explicar a subvención que finalmente acadamos se nos concedeu polo IDAE da obra que lle fixemos a Alexandre Bouda. Para esa obra xa tiñemos o 100% da financiación do crédito de 240.000 euros e, polo tanto, ahora temos, digamos, que en esa obra concretamente un exceso de financiación, podemos dicir así, de 100.000 euros debido a concesión da subvención que se nos ofreceu e que conseguimos do IDAE. Por iso a proposta que facemos ahora é un cambio de destino do crédito dos cartos dos 240.000 euros que temos da Alexandre Bóveda, e o destino que propoñemos, como ben acabas de decir e como se informou na Comisión de Contas, é para o Parque das Besadas, que é un proxecto que temos un compromiso coas asociacións veciños das Besadas para modificar todo o que é o parque e a zona das Besadas. Este é un proxecto que presentamos á Xunta de Galicia, pero a Xunta de Galicia non tuvo a ben concedernos a subvención. Xa había un orzamento municipal de 20.000 euros, a obra vai, falando sempre en números redondos, a 70.000 euros, e agora tomamos a decisión de cumplir ese compromiso que temos cos veciños e coa asociación das Besadas para chegar ao 100% da financiación, e, polo tanto, un dos destinos que pedimos para estes 100.000 euros é o Parque das Besadas. Insisto, porque a Xunta de Galicia non tuvo a ben concedernos a subvención que lle pedimos de 50.000 euros para esta modificación. E o segundo destino é para unha obra que xa empeza a ser moi perentoria e necesaria, que tamén temos unha parte da financiación no crédito, pero debido ás obras que hai que facer non nos chega, estamos coa redacción do proxecto, máis que a redacción, axustando o proxecto desta obra, e que sería o abastecemento de toda a zona de Beiramar, e, polo tanto, incrementamos a partida para esa actuación en 50.000 euros, porque, como insisto, é unha das obras posiblemente máis necesarias hoxe en día no Concello de Grove. Estes dous destinos conforman eses 101.000 euros que relataba a interventora e que traemos hoxe aquí a pleno para a súa aprobación. Señor Lamelas. Ben, varias cuestións sobre este punto. En primeiro lugar, sinalar que o día que este pleno tomou a decisión de solicitar esta subvención que finalmente foi outorgada, aínda que ben é certo que para outra zona que finalmente se concedeu, fixéramos unha proposta de que se acababa esta subvención, pois teníamos a proposta de onde gastar os cartos xa, que era na maltreita esplanada da Praza do Corgo, e que algúns grupos desta corporación pois viron con bons ollos, e que todos os grupos da corporación estamos de acordo, coincidimos en que o estado da esplanada da Praza do Corgo é lamentable, é unha causa de accidentes de viandantes continua, perdón. Dito isto, tamén queremos sinalar que o Grupo Municipal de Esquerda Unida está de acordo coas propostas de obras que se fan nesta modificación. Estamos a favor da obra proposta para o Parque das Besadas e estamos de acordo en que se mellore o abastecemento en Beiramar, xa que é obvio que é unha zona pois que está os servizos de auga e recollidas de augas están en un estado lamentable e sofre constantes intervencións dos servizos municipais debido
a este lamentable estado no que se atopan. Entón, bueno, queríamos facer, en base a esta proposta, unhas preguntas. A primeira é en canto están orzamentadas estas actuacións, tanto do Parque das Besadas como a mellora de abastecementos en Beiramar, e despois preguntar tamén de cantas modificacións máis vai a sufrir este crédito, xa que, bueno, como nos anunciamos, este crédito, esta creo que é a terceira finalidade que ten esta partida, que nun inicio era para o auditorio, despois estos cento e pico mil euros eran para Alexandre Bóveda, e agora son para o Parque das Besadas e Beiramar. Entón, coñecer, efectivamente, cantas modificacións máis ten pensado este goberno municipal efectuar sobre este crédito, e se van a cumplir estas modificacións que foran aprobadas no seu día, que estaban acordadas co Partido Galeguista Demócrata. E sobre todo digo porque, bueno, visto que un dos requisitos do crédito era partir sempre partes iguais entre as dúas entidades financeiras coas que está suscrito o crédito, con cada entidade financiera, vémolo aquí nesta proposta que se trae hoxe a pleno, que incluso se perde un céntimo no camiño, porque como non se poden dividir os céntimos pola mitade, pois aí queda perdido un céntimo, porque se parte exactamente a metade, unha cantidade impar. Pero bueno, a falta de saber cales son os orzamentos para estas obras, é previsible que a mellora de abastecementos a Beiramar sexa insuficiente, e posiblemente o do Parque das Besadas, coa contía que indicou o alcalde previamente, pois incluso sobre, non sabemos, porque descoñecemos os orzamentos. Entón, gustaríanos coñecer estos detalles. Nada máis de momento, moitas gracias. Moitas gracias, señor Meis. Boas noites a todas e a todos. A pesar de que dende o Grupo Municipal do Partido Popular lle fixemos en múltiples ocasións, lle trasladamos a nosa idea de facer propostas a esta partida precedente da subvención do IDAE, unha vez máis facendo uso do seu talante democrático en teoría, pois non tuvo ben a ter en consideración esas propostas e rexeitou completamente a consideración que lle facíamos desde as forzas políticas da oposición. E sendo consciente vostede tamén de que tiña que pasar este trámite de traer aquí ao pleno e conseguir a maioría absoluta para levar adiante esta modificación de crédito. Aínda así, como mostra unha vez máis do noso compromiso por mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e tamén a calidade dos servicios públicos, non vamos a evadirnos desta responsabilidade e vamos a permitir co noso voto que esta modificación de destino dos préstamos sexa posible. Reiteramos que non nos parece ben que non se nos haya tido en conta, non digamos que as nosas propostas foran máis ou menos prioritarias ou máis ou menos necesarias que esta obra, que realmente, como acaba de dicir o noso compañeiro que anteriormente me precedeu, consideramos que sí en algún caso, pero o que sí agardamos é poder sentarnos e, cando menos, facer as nosas propostas desde a oposición. E logo vostedes, pois, obviamente, como goberno, decidirán. Nada máis polo de agora. Ben, gracias, señor Outeiro. Ben, tamén desde o BNG, pois, criticar a atitude deste goberno, que sigue coa súa maioría absoluta mental, e, pois, chámanos a atención, pois, eso, pois, este tipo de decisións, este tipo de propostas que nos traen aquí, non? E vese que son cousas como inventadas, porque que un parque coste exactamente o mismo cunha mellora de abastecemento, que se cadren os orzamentos iguais, que tal, pois chámanos moito a atención, non? Non nos parece correcto a forma de actuar dun goberno minoría, como está ocurrindo agora mesmo, cando pois nós non teríamos ningún impedimento en aprobar, en apoiar estas medidas, pero as cousas hai que explicalas e vemos que este goberno pois actúa de forma autoritaria e déspota, xa yo chamei de outra vez,
é déspota porque, efectivamente, non conta coa oposición, que, por certo, representamos a maioría dos veciños, e, ademais, non é que lle falte con estas actitudes, non é que lle falte aos veciños que apoiaron a oposición, sino que faltan tamén aos propios votantes seus, porque penso que cando votaron non votaron para que fora un déspota, para que tomara decisións arbitrarias, para que viñera co trágala e coa política de feitos consumados. Penso que moitos pois non esperaban eso da súa actuación de goberno. De todas formas, vamos a apoiar esta iniciativa, benvido sexa esta nova inversión, pero criticando os modos e as formas de como se chega ata aquí. E despois unha dúbida tamén, xa que se falou aquí dese céntimo, a mí sempre me ensinaron que nos redondeos do 0 ao 4, non? Cando o último decimal é un 0 ou un 4, redondease á baixa, e do 5 ao 9 redondease á alza. E entón non pasaría nada por redondear á alza, e cantidade bancaria pois perderá un céntimo, que tampouco pasaría nada. Penso eu. Nada. Ben, gracias, señor Lamas. Sí, moitas gracias. Nós vemos positiva a inversión esta que se vai facer no Parque das Besadas. De feito, desde o Partido Galeguista levamos xa varios anos reclamando obras en este barrio que nas últimas legislaturas estivo un pouco abandonado. Agardamos que con esta inversión o parque, que é a primeira vez que vai facer unha inversión importante ali o Concello, que de ao nivel e a altura que outros parques que incluso están xa remodelándose, ten outras actuacións, esta vai ser a primeira. Agardamos que, así mesmo que esta actuación se vayan facendo outras mellores no propio parque ou no propio barrio da Graña para a súa humanización e instalación de abastecemento de auga, saneamentos e pluviales. Referente a outra parte do destino destes cartos, consideramos que todo o que se invirta en abastecementos en auga, saneamento e pluviales é moi necesario tal como está as circunstancias do noso sistema acuático. Gracias, que como ben saben, pois se está mellorando en estes últimos anos de xeito importante, e as últimas choivas nos lo están demostrando. Cando antes no Grove as inundacións eran algo habitual, pois hoxe en día temos que congratularnos todos gracias ás obras que se están a facer e co proxecto que está levando adiante a Concelleira de Obras e Servicios. Bueno, pois creo que a mellora é significativa e moi sensible. Son dúas actuacións que xa tiñamos programadas, e a verdad que ás veces, e isto é o día da xestión, pois planifica a financiación de unhas obras en un sentido, pero sobre todo cando dependemos de outras administracións e estas non resultan favorables, pois temos que adaptarnos e buscar a financiación que en este caso provén desta do IDAE. Así ocurre cos Parque das Besadas. Sinceramente, nós pensábamos que, igual que en outros concellos, a Xunta de Galicia tería ben financiar esta remodelación do Parque das Besadas, que o coste, estou falando do proxecto, está en número redondo 70.000 euros, dos cuales o Concello xa tiña 20.000 asignados no presuposto municipal, e os 50.000 foi o que lle pedimos á Xunta de Galicia, pero bueno, parece que a Xunta de Galicia o Grove non existe. De feito, somos o pueblo con menor inversión nos orzamentos 2019 de toda a comarca do Salnés, e 50.000 parece que son moitos cartos para que os veciños do Grove nos contentemos. Non vai ser que collamos unha mala costumbre por parte da Xunta de Galicia e nos habituemos a eso. Así, pois, temos lo que suplir, nós. E, pola outra parte, o abastecemento de Beiramar é unha obra moi importante, que ademais vanse a cambiar as beirarrúas, vanse a cambiar zonas de aparcamento, polo tanto vamos a ampliar toda esa actuación, e o proxecto que estamos manexando se nos vai un pouco do presuposto inicial que tiñamos, que conxuntamente eran 450.000 euros, estamos axustando, pero pensamos que con 50.000 euros vamos a poder chegar ao total desa obra. Contestando ao señor Lamelas, é certo que aquí habíamos acordado que si tiñamos estes cartos dos 100.000 euros do IDAE, o destino podía ser a mellora da esplanada do Corgo, pero que a día de hoxe temos outras obras moito máis urxentes e perentorias como son estas, non? O abastecemento e tal. Pero xa sei que a algún non lle vai a gustar o que vou a dicir, pero que non pode ser.
Eso é de Portos de Galicia ou ten que arranxar Portos de Galicia, por moito que Portos de Galicia se poña. E estamos fartos xa, home. Estamos fartos de que Portos de Galicia mire para outro lado e que o Grove non exista. Estamos reclamando un proxecto de reforma de toda a esplanada do Corgo de 100.000 euros. Pero parece ser que para Portos de Galicia 100.000 euros para o Grove é excesivo. Tanto é así que creo recordar, e ao mellor estou equivocado, pero creo recordar que os orzamentos, o borrador de orzamentos do 2019 para o Grove hai 50.000 euros, esa é toda a inversión que a Xunta de Galicia vai facer no ano 2019 no Grove, para a remodelación de Porto Meloxo. A pregunta é, a Portos de Galicia, e como sei que o presidente de Portos de Galicia é un gran seguidor destes plenos, porque está informado e ahora mesmo estará vendo en directo, quero lle trasladar esa pregunta. Cal é a remodelación de Porto Meloxo que se vai a facer con 50.000 euros? Porque a día de hoxe, e na última reunión que tuvemos, quedouse comprometido por parte de Portos de Galicia, e o mellor os señores do Partido Popular por nos explicar con máis detalle, porque foron a unha reunión coa conselleira e o presidente de Portos, que obra se vai a facer en Porto de Meloxo, cal é o coste da obra de Porto de Meloxo, e se a totalidade da obra de Porto de Meloxo que están pedindo todos os bateiros son os 50.000 euros que teñen asignado por ano 2019, porque en principio máis cartos non hai. A partir de aí, seguiremos insistindo en que Portos de Galicia ten que arranxar a esplanada do Corgo. Eso non é unha obra de mantenimento, é unha obra de inversión, e xa vai chegando a hora de que Xunta de Galicia invista algo no Grove. Quero lle agradecer en calquer caso a todos os partidos políticos o seu apoio a esta proposta de modificación de destino, que creo que en calquer caso, e aquí todos opinamos o mismo, vai ser en beneficio de todos os veciños e veciñas do Grove, que creo que iso é o que estamos a buscar todos. Así, pois, procedemos á súa votación. Ditame para modificación de destino de parte do préstamo BBVA e a banca, expediente de 119/2018, votos a favor. Abstencións, queda aprobado por maioría. Pasamos agora á proposta, ao punto número 5, proposta non ditaminada para a adhesión do Concello a Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega. Non está ditaminada na comisión informativa, polo tanto hai que incorporala ao orde do día con unha maioría simple. Procedemos, polo tanto, a súa votación. Votos a favor. Apóiase por unanimidade e, polo tanto, queda incorporada. E agora sí, cedo a palabra á señora Torres. Moi boa noite. Ante todo, agradecer a todos os grupos pola celeridade na que informamos deste asunto que xa na comisión pois foi comentado, non? Basicamente, fai unhas semanas fomos convocados para unha iniciativa da que xa tiñamos sido informados, pero que se concretou nunha reunión no Concello de Santiago de Compostela e que pretende crear unha asociación de entidades locais pola lingua galega que o que permitirá dinamizar certas actividades que estábamos levando nos servicios de normalización lingüísticas de gran parte dos concellos de Galicia. Como ben se explicou no seu momento na comisión, estas actividades de normalización lingüística dependen en grande medida, por non decir casi na súa totalidade, das subvencións e axudas que proceden da Xunta e de outras entidades supramunicipais. Deste xeito, esta asociación o que busca é dinamizar eses recursos, eses escasos recursos, e permite que, sumando os fondos que normalmente pois estábamos poñendo para programas específicos, me explico, pois nos poñemos unha cantidade para ter o programa Youtubeiros, para ter unha serie de programas de dinamización lingüística. Agora se suman, digamos, nesta asociación que recolle eses fondos e fai que rentabilicemos pois, os recursos para que entre todos os concellos ese tipo de servicios pois poida ser máis facilmente abordable e máis facilmente xestionable. Entón, se nos demandou aos concellos que aprobáramos estes estatutos, bueno, esta conformación da asociación. Xa son moitos os concellos que se teñen adherido nestas semanas, e o Concello do Grove, xunto con, creo que 5 ou 6 máis, somos os que estábamos pendientes, e por eso pois, nos parecía interesante non agardar ao pleno de decembro e traelo, inda que sea pola vía de urxencia, para que formáramos parte a principios de ano, xa poder facer que funcione o
o servicio da mellor maneira posible. Teño que decir que desde o Servicio de Normalización Lingüística e esta Concellería en concreto, un dos plans nos que non tiñamos conseguido entrar por problemas de custo era o proxecto Apego, que é o de, como saben, de asesoramento ás nais e pais no nacemento dos fillos sobre a educación en lingua galega dos rapaces máis pequenos antes da escolarización, e isto pois parece ser que nos vai a permitir pois formar parte diso, non? Os fondos ao final non van a ascender do que estábamos poñendo para ese tipo de programas, pero si nos rentabilizan e nos permitirán entrar en algo máis. Como vedes, os estatutos son moi sinxelos, non teñen ningún tipo de exixencia máis aló de poñer esa cuota e cumplir cos obxectivos e compromisos que por outra parte no Concello temos claro de difusión e de cuidado da lingua galega, e desa forma pois formaríamos parte da asociación. E moitísimas gracias. Moitas gracias, señor Meis. Ben, gracias. En primeiro lugar, dicir que revisada a proposta de estatutos da dita asociación, anunciamos a nosa conformidade coa devandita proposta, o que ven a significar, confirmar que expresamos o noso apoio á adhesión do Concello do Grove á Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega. E manifestamos así o noso firme compromiso, unha vez máis, apoiando aquelas iniciativas e proxectos que teñan como obxectivo impulsar, promover e dinamizar o uso da lingua galega. Cabe lembrar aquí o noso voto favorable no pasado pleno do 26 de marzo a proposta do Goberno de ordenanza para o impulso social da lingua galega no Concello do Grove. A nosa lingua, a lingua galega, é o vínculo, sen ninguna dúbida, máis importante do noso patrimonio cultural inmaterial e que está innegablemente vencellado a nosa propia existencia e identidade. Baixo a nosa consideración, os organismos públicos do país, Concello, Deputación e Xunta de Galicia deben ser a auténtica forza de vanguarda no empeño, como xa ben dixen antes, por impulsar a normalización da lingua galega. Mais nada. Moitas gracias, señor Lamelas. Ben, gracias. Bueno, en primeiro lugar, indicar que o compromiso do Grupo Municipal de Esquerda Unida, tanto como de Esquerda Unida, sempre foi firme e férreo en defensa da nosa lingua do noso país, da lingua da clase traballadora galega, pero simplemente quería que se nos aclarasen unha serie de cuestións respecto dos acordos que imos a tomar hoxe. En primeiro lugar, por que é necesario aprobar que este pleno aprobe os estatutos previa á Asamblea Constituinte da asociación. Enténdese que desta forma a asociación na Asamblea Constituinte que teña estes estatutos pois xa verían dados, non se modificarían aí. E despois queríamos preguntar se as representacións deste Concello é necesario que sexan nominais, como está na proposta, con nomes e apelidos, que non temos nada en contra de que sexan estas persoas, ou cabería mellor propoñelas por cargo, tendo en conta de que cando cambiase isto pois habería que volver a traer a pleno para que se modificase o representante legal do Concello. É unha pregunta, non é que exixamos que se faga así, sino unha cuestión que preguntamos para ver se isto pode pois redactarse un mellor xeito ou favorecer un dinamismo na xestión desta cuestión. E por último, preguntar, xa que hai un compromiso de incluir nos orzamentos de 2019 unha partida orzamentaria de 2.500 euros, si este goberno ten intención de traer a aprobación a pleno os orzamentos municipais do 2019. Nada máis de momento, moitas gracias. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí, tamén desde o BNG toda aquela política, toda aquela iniciativa que sexa en apoio da lingua galega, pois sempre contará co noso respaldo. Pero, ben, a nos, no fondo tamén nos xenera dúdas esta iniciativa, este impulso, porque, primeiro, debería ser a propia Xunta de Galicia a que apoiara, dirixira e acompañara aos concellos, lle prestara todo tipo de asesoramento e de axuda en canto a estas competencias de
de política lingüística, cando os concellos se teñen que asociar para, non sei, compartir intereses e compartir experiencias e iniciativas, pois me parece que a Xunta pois está facendo algo mal. A Xunta do PP está facendo algo mal. Despois gustaríame saber tamén cantos concellos van a arrancar con esta proposta. Supoño que se podrán ir aderindo máis, incluso diputacións, porque sempre que se fala de local supoño que tamén entrarán as diputacións. Que nos debullara un pouco pois por que se tivo que chegar a esta situación de que os concellos se unan e que está facendo mal ou moi mal a Xunta de Galicia con respecto ao idioma galego, con respecto ao apoio á dinamización por parte dos concellos, para que sexan os concellos que teñan que poñerse de pés e agruparse. E despois, por último, saber se hai que cores políticas neste arranque destes concellos que se van a unir, que predominio de orientacións nos gobernos hai, se pode tamén iluminarnos con un pouco con eso, nada máis. Gracias. Señora Torres. Sí, moitas gracias. Por ir un poquinho por orden, os compañeros de Esquerda Unida, efectivamente, os estatutos se están aprobando antes das sesións constituinte en todos os concellos, porque teño que decir que son uns estatutos que se levan traballando bastante tempo. De feito, a concelleira participou en 2 reunións, pero o técnico municipal leva xa, pois, 5 ou 6 reunións ao respecto. Entón, aínda que, bueno, pode pecar un pouco de inocente no sentido, ten toda a razón, pero sí que nos parecía ben que, como todos estábamos de acordo no redactado dos estatutos, hagas un matiz que ahora lle fago, pois, dese xeito, o que nos permitiría é, na seguinte reunión, que aparte queren facela en xaneiro, daqui esta premura de traelo en urxencia, pois xa se pudera empezar a traballar cos estatutos elaborados e non crear un grupo de goberno. Hasta ahora foi todo moi asambleario, me explico, un grupo de goberno que tuvera que ser o que definir os estatutos. Como hasta ahora foi todo moi asambleario, parecía unha boa solución que cada concello aprobara os estatutos e logo pois xa nesa primeira sesión constituinte, que será en xaneiro, manteremos informados, pois se empeza a traballar xo cos estatutos vixentes. Si é verdade que o tema da nominatividade dos cargos sí que foi moi discutido, e nós en concreto desde o Concello do Grove llevíamos o problema, sobre todo porque digamos que en maio pode haber algúns cambios de nomes, pero sí que tamén se nos explicou que a nivel administrativo resultaba moito máis sinxelo aplicar esa solución que non a de cargo institucional, que tamén que parece ser que a nivel estatutario para temas de asociacións pois non é tan sinxelo, porque de feito os estatutos e a sesión de constitución temos que firmar as persoas, non cargos. Entón, por eso hubo bastante debate, teño que decir, na reunión de Santiago sobre ese punto, pero se mantivo dese xeito. E nós, claro, non vamos a modificar os estatutos que se están aprobando en todos os concellos. Esas son esas 2 cousas. Sobre os orzamentos, pois o alcalde lle podrá comentar, pero tamén teño que incidir que en normalización lingüística, como xa decía, ben decía ao principio, e enlazo tamén coa resposta do BNG, porque ven por aí o tema, dependemos total e absolutamente da subvención da Xunta de Galicia, aínda que o Concello sempre aporta algo máis, non é, que digamos, unha cuantía do que merecería ao mellor o servicio, sobre todo por rendemento que está tendo ese servicio no Concello de Grove especificamente, en todos, pero no Concello de Grove si cabe inda máis, pero é verdade que o financiamento non depende tanto dos orzamentos municipais, tristemente, aínda que si fagamos unha aportación, como das subvencións nominativas ou subvencións competitivas de concorrencia, neste caso, que son 3 as que levamos conseguindo estes últimos anos, tanto para o financiamento do persoal do servicio como para o desenvolvemento de actividades. Son 3 subvencións as que estamos manexando, todos os anos se consiguen con moi boa puntuación, todo se ha dito, pero dependencia total do que a Xunta aprobe ao respecto. E iso enlaza un pouco co que comentaba o compañeiro do BNG, que ten toda a razón, visto que a Xunta de Galicia, digamos que a política de normalización lingüística en termos municipais se limita pois a crear subvencións, non hai ningún tipo de acción adicional, porque hai pequenas accións puntuais a través do servicio de normalización da Xunta, pero son moi pequenas, algunha delas non teñen ni siquiera o volumen que poden acadar as que facemos nos concellos, e entonces xa desde fai 2 anos e medio que eu recorde, pois hubo uns cuantos concellos, teño que reconocer que liderados polo Concello de Santiago e o seu alcalde, que decidimos empezar a xuntarnos para facer actividades deste tipo, e tamén
para evitar, pois, digamos, os problemas administrativos que nos estaban causando municipalmente os determinados cambios que se viron agravados coa aprobación da lei de contratos, porque a consecución de contratos para determinados servicios pois estaba resultando verdadeiramente complicada para concellos pequenos que necesitaban, pois, por exemplo, pois, dentro do programa dos youtubeiros facer un financiamento de grupos de teatro e cousas dese tipo. Entón, o que se fai é que se contratan digamos en grupo, e isto permite pois abaratar costes e reducir uns problemas administrativos que estábamos tendo bastante graves. Este é o único tema. A experiencia, falo moito de youtubeiros porque foi a primeira, pero tamén é verdade que a partir de aí tamén fixemos un tema de rede de teatro, fixemos outro tema de contacontos. Son 4 ou 5 accións as que levamos feitas e están funcionando moi ben, e o único que fixemos foi xuntarnos. Ao principio éramos uns 20 concellos, eu acudín a bastantes reunións ao respecto, éramos uns 20 concellos os que estábamos facendo este tipo de cousas, e ahora mismo para esta asociación, a última reunión de Santiago, rondábamos os 30 e pico, e con intención de facer chamamento para que se foran incluindo a medida que veiran que o resto de concellos nos vamos aprobando. A Diputación de Pontevedra tamén está, e a Diputación de Coruña. As dúas outras diputacións por agora non están. Entón, pois é un poquinho que lle podo contar ao respecto, e a calquer dúda que teña podemos manterlo informado, porque contamos con as actas de reunión e un calendario das reunións que levamos mantidas, e insisto moitísimo en que se está facendo un traballo, creo que bastante coidadoso, e demostrando que a veces, cando un concello solo non pode, pois xuntándose varios, pois podemos sacar adiante cousas de bastante nivel. De feito, por poñerlle un exemplo, a semana que ven pois vamos a ter no Nadal vamos a ter un par de actuacións dun programa de normalización lingüística que veñen a través das xestións que fan este colectivo de concellos por agora, a asociación, en canto nos conformemos en xaneiro. E un poquinho que lle podo contar ao respecto. Non sei se resolvo a súa dúbida. Gracias. Perdón, me preguntaba das cores políticas. Bueno, hai de todo, pero creo que a maioría está en, non sei como decirlo suavemente, pero sí en partidos de esquerdas. Creo que son 2-3 concellos do Partido Popular os que están, o resto hasta 30 e pico son de concellos que temos gobernos ou socialistas ou de Marea ou do Bloque. Non sei se ten nada que ver ou nada, é unha estadística máis. Tamén é certo que se mandou comunicación a concellos de todo tipo, e sí hai adhesións de concellos de todo tipo. Ben, gracias, señor Lamelas. Sí, simplemente indicar que, escoitadas as aclaracións por parte da concelleira, o Grupo Municipal de Esquerda Unida vai apoiar esta proposta. Moitas gracias. Pasamos entonces á votación. Proposta non ditaminada para adhesión do Concello á Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Ben, pasamos ao punto número 6, mocións de urxencia. Desde o Goberno temos unha moción de urxencia que está relacionada coa contratación de suministro de gas propano, concretamente para a Casa da Cultura. Xustificamos esta urxencia, e se queren, desde logo aquí o secretario pode facilitarlles, ten copia, facilitarlles un pouco máis a información, porque é un procedimento totalmente administrativo. Parte da proceso de contratación do suministro de propano para a calefacción da Casa Cultura, procedimento que quedou deserto, dado que solamente se presentou unha empresa concesionaria, pero que non se axustaba ás prescripcións que o propio concurso trasladaba ou requería, e polo tanto agora búscase pois un procedimento que, como ben coñecen, a lei permite, de tal xeito que se seamos quen de sacar adiante xa esta concesión e poder suministrar de gas pois a Casa da Cultura, non? Non sei se teñen algunhas cuestións que la aclarar. En cualquier caso, primeiro vamos a proceder á votación da urxencia para incorporar a orden do día, e será oportunamente despois deso pois as posibles cuestións que podan ter ao respecto. Así que votamos. Votos a favor da urxencia. Apróbase por unanimidade. Incorporamos a orden do día. E, bueno, creo que queda totalmente un pouco especificada. En todo caso, a señora Torres... Moi boa tarde de novo. Bueno, unha vez máis, un asunto de urxencia derivado dun problema administrativo
bastante grave. Coméntolles que a Casa da Cultura levamos xa habrá antes, obviamente antes do verán, se veu a necesidade de modificar o sistema de combustible para un sistema de gas. Se negociou coa empresa en cuestión para o mismo, de tal xeito que nos facilitara o que sería o depósito e a corrección da instalación a cambio de servir o suministro. Coa entrada en vigor en maio da nova lei de contratos, o procedimento que se estaba negociando naquela fecha pois non era o correcto. Se estuvo estudiando as posibilidades, porque incluso incluir este suministro dentro dun paquete maior dentro de outros edificios municipais. Logo de que se estudiara esta posibilidade se viu que non era viable, porque outros inmobles municipais tiñan outros contratos que non eran eliminables ou sustituíbles. Procedeuse entonces a solicitar unha redacción de plicas técnicas para a adxudicación dese contrato. A redacción desas plicas técnicas tardou alrededor de 2 meses. Cando por fin se sacou a contrato esta suministración, a empresa única que se presentou non cumplía, como ben decía o alcalde, os requisitos, co cal pois valorouse un contrato pola vía de urxencia. Creo que o secretario non sei como se expresa especificamente, ao quedar desierto o contrato e ante urxencia evidente de que a Casa da Cultura necesitaba o sistema de calefacción, pero o problema está en que o suministro, a empresa que suministraría o que sería o depósito máis o suministro de gas non acepta facer o indicado suministro, senón é por un período de 5 anos, sendo ese o período xa non é unha cuestión de xunta de goberno ni de contrato menor, sino que é unha cuestión que ten que vir a pleno. E por eso pois sometemos de urxencia, porque saben que a situación pois é moi grave, porque estos trámites administrativos ao final o que están provocando é que o servicio aos usuarios da Casa da Cultura non se lle poda estar dando nos termos adecuados. Son problemas administrativos derivados unha vez máis dos cambios legislativos e da falta de posibilidade de acción que se lle aporta aos concellos neste momento para temas de tanta urxencia, e por eso solicitamos o apoio para que este contrato quede aprobado, podamos contar co correspondente como se chama, depósito e a correspondente suministro para poder dotar de calefacción ao edificio logo de toda esta carreira, digamos, extraña que temos sufrido. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Meis. Sí, unha pequena dúda que nos xurde a raíz desto. A Casa de Cultura de San Vicente tamén é de Dios, e ali tamén é necesario, aínda que non leva calefacción por gas ou por depósito, pois recordamos agora que sí temos tido queixas dos usuarios de que estes días tanto os nenos que van arriba como os donde se fan actividades no salón que se fan durante toda a semana, pois que están pasando frío, entonces que bote man deso. E outra cousa máis, non sei como está agora, pero os colexios de educación primaria e infantil, pois tamén se suministra combustible para a calefacción. Non sei como está, pregunto como está este procedimento ahora. Si me poden responder a isto. Ben, señor Lamelas. Ben, bueno, primeiro indicar o señor voceo do Partido Popular que a Casa da Cultura de San Vicente non é de Dios, que é do Concello de Grove. Efectivamente corresponde ao Concello a súa xestión e mantemento. Pero bueno, simplemente unha pregunta para que se nos aclare. No punto terceiro dos acordos que aquí pon segundo, na proposta que se nos envía, unha dúbida, lendo agora o expediente, fala de que a delegación na Xunta de Goberno xurde efecto a partir do momento da aprobación, non, como é habitual, a partir do momento da publicación no BOP. Non sei se isto é un erro ou é así ou é así. Vale, era... Vale, era aclarar esa dúbida para saber se era un erro, igual que o de segundo en vez de terceiro. E despois que se incorpore na proposta de acordos o significado das siglas do punto segundo, PCAP, PPT. Sí, xa, pero que na proposta que quede reflexado de xeito escrito.
Gracias. Señor Outeiro. Sí. Nos preguntaríamos a canto vai ascender ese contrato ou canto se vai a... Porque xa que vamos a aprobalo, pois saber que en que custe se vai orzamentar ese contrato, porque limos que nunha xunta de goberno do mes pasado se falaba dunha cantidade e se falaba de 4 anos, pero non sei se é unha cantidade anual ou total polos 4 anos. Neste caso vai a ser por 5 anos e vai a ser unha cantidade total polos 5 anos. E a canto vai... Vale. Nada, a cifra me apuntaba o secretario que a cifra exacta do máximo, como saben os contratos establecen hasta un máximo de contía, a cifra máxima non a quero decir porque non me lembro ben, creo que andaba rodando aos 10.000 euros, pero basicamente o que se nos pon por contrato é un descontro de 4 céntimos de euro en kilo sobre a tarifa oficial de CEPSA para este tipo de servicios. Se vostedes van a unha tarifa pública de CEPSA, deste tipo de servicios, o que nos ofertan é un aforro de 4 céntimos de euro en kilo. Teño que decir que é unha oferta bastante boa, porque un dos problemas que xurdiu e que nos relantizou para que teñan información, basicamente, foi que un dos edificios que estábamos pendientes de correxir o contrato era a escola do Monte Avila, a escola, estou non chamando mal, a escola a de Monte Avila que tiña así, a escola do Monte Avila ten un contrato de 10 anos de suministro, creo que 12 anos, máis é a Ganiña Azul, era a gardería e tiña o precio o doble do que estamos suministrando ahora mismo do que estamos ahora licitando este tema. Entonces, unha das cousas que se fixo é ver as posibilidades de cancelar ese contrato para metelo neste paquete e que as dous edificios nos saliran a un precio bastante máis económico, pero o contrato está ben blindado e o único que se está facendo é intentando negociar a reducción dese precio. Pero digo para que o teñan como referencia de cal foi unha das razóns que este proceso non foi tan sinxelo como chegar a decir vamos a suministrar o gas ao edificio público, non? Por respecto, a compañeira me apunta porque para non con respecto aos edificios, a Xunta de Galicia que fan os colexios directamente o suministro dos arranco ahora do suministro. Os colexios infantil de educación primaria é directamente a Xunta de Galicia a que os suministra. E a escola infantil nos éramos que tiñamos os gastos e foi cando saltou a alarma pola Casa da Cultura de que non se estaba facendo conforme a nova lei a contratación de suministro e estes dous edificios eran os que non tiñan o suministro correcto. Na Casa da Cultura non había ningún tipo de contrato e se tramitou isto que estamos facendo hoxe e no caso da escola infantil nos encontramos que había un contrato firmado no seu momento que o precio era bastante abusivo, podemos decirlo públicamente, o precio era bastante abusivo con respecto ao que nos estaban ofertando para outros edificios. Entón, ahora mismo se está negociando para que reduzcan, obviamente, esa cuestión. Entonces, o precio que lle comento, se quere lle mandamos a información por correo sin problema ningún, se vai a aprobar un máximo durante 5 anos desa cantidade e o precio que se consuma, o cantidade vai a ser o consumo que fagamos a ese precio por kilo. Creo que se entende ben o sistema de funcionamento, insisto, que de 5 anos porque a empresa suministradora se negra a facelo por menos porque nos vai a donar, iba a decir, no, vámoslo a comprar, en fin, vamos a comprar o depósito que vai a quedar en propiedade para o Concello a cambio de que eles doten o servicio de suministro. Moi ben, moitas gracias. Procedemos entonces á votación desta moción de urxencia. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Que? Vale. Non temos máis mocións de urxencia, polo tanto, pasamos ao punto número 7, rogos e preguntas. Ben, ten a palabra señor Meis. Sí, uns cuantos rogos. O primeiro é facernos eco das queixas de varios pais e usuarios das actividades que se desarrollan no pabellón de Valle Inclán, sobre todo no exterior, o que nos vamos a referir, que é o alumeado público que vai desde a
ese trozo desde a calle, desde a carretera de salida do Grove hasta a entrada de Valle Inclán, aí hai varias farolas que están apagadas, entonces cando salen, xa casi cando entran, a partir das 6 de noite entran e salen os nenos pois as escuras, non? Entonces non sei se contei 3 farolas que están apagadas ali. Entonces, bueno, pues que manden os servicios, porque isto xa creo que xa hai unha semana e pico que os pais o fixeron público nas redes sociales. Eu tamén o constato porque teño ali a miña filla facendo actividades tamén. Entonces, bueno, que pasen nota aos servicios de mantemento para que corrixan este tema. Unha queixa tamén que nos fan chegar, que trasladamos como un rogo para que un pouco enfiamos co que se falaba no punto 4 da modificación do destino do préstamo, que se destinou unha obra de saneamento. Pois aquí tamén falamos dunha necesidade que nos trasladan os veciños da Rúa Barqueiras, ali onde está a tapería adrede, por detrás da de María Jesús, sitúanse, verdad? Pois estes días que hubo así choivas bastante abundantes, que baixa todo desde... Bueno, vai recollendo os diferentes sumideiros, pero en estes casos non dan abasto. Pois que aí nesa rúa pois que había moitas dificultades para poder acceder ás súas vivendas, incluso os usuarios da propia tapería, os negocios que hai por ali. Entonces, bueno, que miren de mellorar o servicio de recollida de pluviales na medida do posible nesta rúa. Outro rogo que tamén queremos trasladar é a presencia de roedores indeseables en diferentes rúas do noso casco urbano. Concretamente ratas de tamaño XXL, como decía unha veciña, en diferentes, porque, bueno, ela puxo unha queixa e logo empezaron a salir queixas de diferentes sitios, non? Moito habitual tamén do estado de abandono de algúns solares en determinadas zonas, que é onde elas se fan fuertes. En estes momentos que cando chove, pois se lles inunda a súa, entonces salen afora, cando máis se ven, non? Nestas primeiras épocas. Entonces, bueno, non sei actualmente como teñen o servicio de ratización, desinsectación e desinfección do Concello, pero se está externalizado con algunha empresa, pois darlles un toque para que fagan unha campaña que se poñen en contacto cos servicios do Concello. Eles perfectamente sabrán onde e como hai que facelo, non? E un último rogo tamén que nos facemos eco de diferentes queixas e críticas relativas ao pexón, e sobre todo a súa exposición pública, que se está facendo en diferentes locales aquí nesta propia casa, en diferentes locales públicos do Concello, donde os veciños que acuden a ver os planos pois se encontran sin nadie que os asesore, moitas veces coas luces incluso apagadas das salas, están a demandar un pouco de asesoramento para interpretar os planos, porque incluso nas zonas onde van pois non aparecen os planos que a eles lles interesan. Costalles moito situarse, non todos manexan redes sociales, nin teñen desenvoltura a hora de interpretar os planos para ver as súas propiedades, que é o que basicamente les veñen a ver, non? Como lles quedan os seus intereses e as súas propiedades, que por outra parte é obvio, razonable. Entonces facemos un rogo de que se poña a disposición en estes espacios pois de asesoramento para axudarlles aos veciños que máis dificultade presenta poder interpretar os planos do pexón. Moitas gracias. Señor Lamelas. Sí, eu teño dous rogos e unha pregunta. O primeiro rogo respecto a rúa Luis Antonio Mestre, a altura de onde antigamente estaba o Paz Áncora, que agora hai un muro de bloques pintado de blanco. A beira da rúa estáse afundindo. O terreo que hai por detrás está máis baixo que o nivel da rúa, é visible a simple vista como a beira da rúa xa se afundeu varios centímetros respecto da posición que tiña originalmente. Entón rogamos que se tomen as medidas oportunas para evitar pois posibles derrubamentos nesa beira da rúa e que se mellore a situación dese tramo. Despois, outro rogo é respecto a rúa que hai entre as rúas Rosalía de Castro e a Avenida de Portugal. Xa trouxera meu compañeiro en ocasións anteriores a necesidade de dotar de iluminación pública esa rúa, que conta con cero
farolas na rúa. A simple vista, pois considerando, incluso con unha, xa se podería iluminar toda a rúa. Entón, pois, incidir sobre a necesidade de iluminación deste camiño o casco urbano, e despois, debido ao cambio de circulación nesta mesma rúa, o tráfico aumentouse considerablemente. Sin embargo, os peóns que transitamos pois diariamente por esta zona, non contamos con pasos de peóns en ningún dos dous extremos da rúa para poder cruzar. Nin no cruce que ten co Avenida de Portugal, nin no cruce que ten con Rosalía de Castro. Solicitamos, pois, que se pinten os pasos de peóns nos dous extremos desta rúa, sobre todo tendo en conta que é un camiño que utilizan os nenos para ir á escola todos os días. Para máis Inri está sinalizado como camiño escolar seguro. Bueno, de seguro ten pouco, xa que debido ao aumento de tráfico polas modificacións que se fixeron nos últimos meses, a beira rúa prácticamente inexistente de menos dun metro de anchura que hai, e a falta de iluminación e a falta de pasos de peóns, pois faise un tramo bastante perigoso no estado actual. Por lo tanto, rogamos que se tomen en consideración estas medidas e se solucione esta cuestión. E por último, unha pregunta, queríamos preguntar cal é o motivo de que un colector de recollida de vidro, precisamente na Avenida de Portugal, cercano a esta rúa que acabo de comentar, fose movido de sitio, o que causou sigue causando pois a molestia dos veciños do lugar. Queremos coñecer cales foron os motivos polos que se levou a cabo este cambio de ubicación deste colector. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor González. Hola, buenas tardes. Quería preguntar se xa regresou de vacacións o pintor, se xa pode pintar o paso peóns ao lado da farmacia, xa hai 3 meses. O compañeiro comentou da iluminación de Alexandre Bóveda, tamén volvemos a repetilo, a incidir no mesmo, da rúa ao lado de Alexandre, perdón. Os volardos da Fonte Grande, non sabemos se tamén está de vacacións os albañiles ou os peóns de obra. Seguimos agardando polo informe negativo do paso peóns na Avenida Portugal. Queríamos saber en que situación se atopa o plan estratégico de turismo, cando se van a poñer a funcionar os pivotes da Castelao, porque ahora mesmo xa hai un ano. Queríamos saber se van a poñer unha vez por todas, en que situación se atopa a carta de servicios aprobada neste pleno hai 2 anos, casi 3. Queríamos saber que grado de cumprimento tivo a ordenanza de terrazas, se hubo tramitadas algunha sanción a algún local por incidencias, cando se vai a delimitar a Rúa Pratería, tal como se prometeu aos veciños hai 2 anos. Xa fixen esa pregunta o mes pasado e ni se contestou por escrito tampouco. Quería facer referencia a unha pregunta, os cortes de auga que se estuvo realizando a veciños contados, supostamente por errores nos seus contadores, non se lle notificou, algún simplemente deixouse unha nota dentro do seu contador, pero non é un sitio onde acceda o veciño todos os días, e cortouse agua sin motivo aparente, sin notificación. Entón, queríamos saber por que se fixo isto, e que a próxima vez que por favor se emita notificación aos veciños se hai algún error existente no contador, que se informe antes para que poidan subsanalo sin que suceda estas cousas. Preguntamos cando vai a vir a pleno, se é que ten que vir a factura de Paradanda, porque se ten que vir a modificación creo que xa non vai haber máis plenos, entón xa os pobres non cobrarán este ano. Despois temos unha pregunta: como está funcionando o dos baños que hai detrás da lonja?
os que se usan para a festa do marisco. Temos entendido que se permite ás asociacións que fan actos no Corgo que poidan facer uso del cando fan algún acto, que se dá unha chave e que se fan responsables do mesmo, limpando cando rematan, pero temos constancia de que o Concello non fai revisión de que eso sexa así, atopándose algunha asociación con que non están limpos e incluso tendo que renunciar a usalos porque non están dispostos a limpar eles o que non fixo o Concello ou a asociación, non sei de que forma funciona. Sumámonos ás queixas da proliferación de ratas, solicitamos unha campaña de ratización e que se inste aos veciños con fincas no casco urbano que fagan a súa limpeza para evitar esta situación. E, por último, en canto ao pexón, non vamos a obviar ese tema, vai por diante que seguimos pedindo unha segunda exposición pública reglada. Tal como está agora a situación, esta pseudoexposición está nos dando a razón, pois é chapuceira, con moitas dúbidas e sombras. Non se responderon as alegacións, expuxeron os planos incompletos, faltan as ordenanzas, anunciouse que a partir do día 5 iban a estar, non estiveron, anúnciase dende o venres que a partir do 26 estamos casi a 28, siguen sin estar colgadas as ordenanzas. Dice nunha reunión que as ordenanzas están se adaptando con propostas de aparelladores, enxeñeiros e, sobre todo, construtores. Non hai datas, non hai información de como se tramitan as dúbidas, as queixas, as alegacións, posibles alegacións, ou como se queira chamar. Fálase de email, ou no despacho do alcalde ou da oficina de urbanismo, que está en precario. En ningún momento se insta a ir ao rexistro, que sería o máis lóxico. Con menos dun mes xa se fala de numerosos serros con alineacións de viais, camiños e rúas, recoñécese eses serros e fálase de modificacións, incluso modificacións do exposto por culpa do vial das Bouzas. E tamén se di que vamos a ter unha xuntanza dentro de mediados de decembro, cando xa tiñamos, hai 2 meses, íbamos a ter unha xuntanza en 10 días coas ordenanzas para miralas. Entón, preguntamos, vaya por diante, preguntamos canto tempo vai estar exposto o pexón, de unha data, si realmente hai, que método garantista teñen os veciños para formular as súas queixas ou dúdas ou modificacións posibles ao pexón. Vanse responder as alegacións do pexón 2014. Cando van a estar as ordenanzas? Que propostas fixeron os aparelladores, arquitectos e, sobre todo, os constructores ás ordenanzas? Agradeceríamos se nos pasara por escrito esas modificacións ou propostas. Como se van a susanar os erros nas alineacións dos viais? Cal é o motivo para que se producisen eses erros, cando supostamente había un traballo de campo? Que modificacións se van a producir como consecuencia do vial das Bouzas Rúa Castelao? Que tipo de tasa se lle vai aplicar aos veciños que este pexón deixe en situación de desconformidade co planeamento, tal como anunciou na charla? Por que se lle vai aplicar esa tasa? E de onde xurde esa proposta de tasa? Cando vai convocar a xuntanza de composición? E solicitamos que se instale unha oficina técnica a disposición dos veciños, cos técnicos ou cos redactores que poidan resolver as dúbidas e solventen os problemas dos veciños. E así mesmo instamos a que o Concello convide aos veciños a que metan por rexistro calquera das cuestións relacionadas co pexón. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Outeiro. Ben, eu quería empezar como rematou o pleno anterior, que foi que na miña intervención eu dixen que iba a facer rogos e preguntas, fixen rogos e preguntas, e aquí, por parte do señor alcalde, nunha atitude pois autoritaria e fora de lugar, pois interrompeu o pleno
e comprometeuse a contestar por escrito, cousa que non fixo, polo tanto, minteu. Ou non cumpleu co seu compromiso de contestar por escrito. Entón, eu agora, xa que parece que pois as preguntas son de segunda categoría por este goberno e os rogos son de primeira, pois a partir de agora só faremos rogos. E, en primeiro lugar, pois farei os rogos que quedaron sin contestar da sesión anterior, porque, xa digo, se nos minteu e non se nos contestou por escrito como se comprometeu o señor alcalde cando interrompeu o pleno. Ben, primeiramente rogaría se nos informara sobre a festa do marisco, todo o tema das invitacións de visitas institucionais que non foron advertidos ou invitados todos os membros da corporación, nomedamente a visita da presidenta da Diputación e a visita da conselleira do Mar, que creo que foron as maiores autoridades que nos visitaron, e incluso traigo a colación que se están facendo máis actos por parte deste Concello, como foi unha inauguración dun curso no Obradoiro de hostelería, no que tampouco se invita ao resto da corporación. E volvo a recordarlles, señores do Partido Socialista, vostedes non teñen a maioría absoluta deste pleno, polo tanto, non representan a maioría dos veciños, senón que a maioría dos veciños está representada polos 17 concelleiros que formamos esta corporación. Entón, baixen xa desa maioría absoluta mental e toquen a maioría real que somos 17 concelleiros, non 8, 17. Ben, despois tamén que se valoraran tanto os concertos como os concursos que quedaron desertos, e tamén recibimos moitas queixas unha vez rematada a festa marisco porque é costume abrir a última noite e aquí parouse ao mediodía. Entón parece que houve moita xente con tickets que acudiron á noite para cear e non puderon canxealos, nin puderon canxealos por marisco, que era o que pretendían. E entón, que cantidade de tickets non foron cubertos e que solución se dou e por que non se adverteu con maior publicidade ou maior énfase para que non ocurrira esta desagradable situación, porque moita xente se marchou moi cabreada por ter os tickets mercados do mediodía ou de días anteriores e non poder facelos efectivos na última cea. Con respecto ao pexón xa se falou aquí moitísimo, pouco máis podemos abondar, pero sí que seguimos rogando que se nos informe que o pexón ainda non está exposto. O que hai é uns planos expostos, pero as ordenanzas non están expostas. Por lo tanto, as cores que vemos nestes planos non sabemos a que equivalen urbanísticamente falando. Por lo tanto, sin ordenanzas, só hai unhas follas colgadas de cores. Prometeuse as ordenanzas po día 5, prometeuse o pexón para a semana que ven, como se dixera naquela reunión, e da semana que ven estamos, desde setembro, estamos a 27 de novembro, e é ben certo que o 31 de outubro empezouse coa exposición da cartelería, dos planos, pero as ordenanzas se prometeron po día 5, po 19 e po 26, e non se cumpriu ningún, ni a do 26. E eu, moita xente que me preguntan polo pexón, e o único que digo é que este alcalde o que fixo foi meter o pexón fora da legalidade, porque hai unha exposición sin ningún amparo legal, donde non coñecemos os prazos que vai estar exposto, non coñecemos o procedimento administrativo que teñen que seguir os afectados, só coñecemos que sí, que se pase polo despacho do alcalde ou que se pase polo despacho da oficina urbanística. Pero, polo que se nos din dos erros e tal, tamén advirto aos veciños. Os planos actualmente expostos xa non son os que van a ser. Porque xa que hai erros e xa hai correccións, pois o que está aí exposto, pois tamén é mentira. Tamén é mentira o que está aí exposto. Por lo tanto,
non se fíen do que hai exposto, porque polo que estamos recibindo de que está habendo erros e correccións, por xa non se corresponde o que hai agora mesmo exposto co que vai a ser. Por lo tanto, xa, despois de facer esta parafernalia que está facendo a Comisión, pois non sei se habrá que pedir unha segunda exposición de verdade para saber en que vai quedar isto. Pero isto non é segunda exposición, eso está claro, e os veciños, os afectados están desamparados por este goberno que se dedica a facer, o seu alcalde se dedica a facer mítins urbanísticos, que chamo eu, porque non vai ningún técnico independente sen digamos, sin vontade, sen nin cor política, que sexa obxectivo, serio, e explique aos veciños pois o que mostran os planos, que xa digo, mentras non haxa ordenanzas, pouco hai que explicar por agora. E vemos, polo que nos din, que pois o señor alcalde se dedica a facer mítins urbanísticos, lle dá razón a todo o mundo, e sin ningún tipo de validez. E xa digo, os planos que hai agora mesmo expostos ni siquiera son os que van a quedar, porque xa se nos están dicindo que van a ter correccións, e que están tendo xa a día de hoxe correccións. Despois rogamos tamén que se nos informe polo parking de Entre Hortas, o parking que está detrás da Rúa Castelao, detrás da farmacia de Luis Antonio Mestre, pois para ver cando vai a ter a súa entrada, que medidas vai a ter esa entrada, porque levamos desde o principio afirmando que este alcalde non sabe o que comprou, porque non foi capaz de dar unha medida, nin de decir se iban a cruzarse dous vehículos, nin nada. Por lo tanto, seguimos sabendo que pasa con ese acceso a ese parking e como vai quedar ese parking. Despois tamén preguntábamos, pero agora rogamos, se nos comunique como está o novo vial que vai desde a Casa Cultura hasta a Rúa Castelao, por na zona da antiga discoteca Escorpio, atravesando as Bouzas, para saber tamén en que estado está, como está o proxecto, como está o orzamento, como está a situación, os prazos cos que se contan, etc. Por último, tamén falar unha curiosidade, que a lámpada que está aí encima sigue no seu estado 2 meses e pico despois, o que dá tamén no propio salón de plenos, pois dá unha imaxe lamentable de como este goberno pois é incapaz incluso de cambiar unha lámpada, non? E por último facer unha reflexión de que o señor Cacabelo se converteu no alcalde do ahorita mismo. E vou a explicar por qué, non? Cando estudiei os meus compañeiros do curso de capitáns falaban dos mariñeiros do Pacífico, os mariñeiros ecuatorianos e peruanos e todos estos, e che decían sempre que cando iban a facer, cando se lle daba unha orde para que fixera algo ou se tiñan que facer algún cometido, cando dicían que iban a facer agora, é que o facían agora. Cando dicían ahorita mismo, era un prazo de tempo indefinido e indeterminado. Non se sabía cando iban a facer. Non che dicían que non, dicían xa ahorita mismo, pero nin se sabía se iban a facer algunha vez, non? Entón, o señor Cacabelo se convirte así sempre no alcalde do ahorita mismo lo hago, e quere dicir que non se sabe nin cando vai facer, nin cando vai poñer o acceso na Castelao cos pilotes para regular o tráfico, nin que vai pasar co Pexón, nin cando vai salir isto, nin nada, ahorita mismo. Pois bueno, pois espero que a nós estes rogos pois se nos comuniquen agora e non ahorita mismo, nada máis. Ben, gracias, señor Torres. Sí, boas noites. Eu quería reiterar 3 rogos que non foron contestados no anterior pleno por suspender o mesmo, e outros novos. Primeiro, quería saber
rogo se me indique quen foi responsable da retirada dos cristais do Parque de Confín coa pista che de rapaces e os operarios cortando con radiais con rapaces cerca. Ademais, a día de hoxe os cristais siguen sin colocarse e eu mismo xa vin como algúns balóns saliron co rapaz detrás del coches tiveron que frenar na estrada que hai ao lado para non atropelados. Por lo tanto, hai un risco real e queríamos saber quen é o responsable de que existe ese risco e cando se vai reparar. Despois, por outra banda, tamén rogamos no anterior pleno en que saber e coñecer en que situación se atopa a Biblioteca donada por Xoán Fuentes. Ademais, rogamos tamén no anterior pleno que se nos diga por que non se mantivo a estética desta Casa do Concello, edificio emblemático na obra de dotación dun ascensor. Como novos rogos, rogamos que se nos indique a que se vai adicar 2 prazas de aparcamento agora pintadas de amarelo na Rúa Castelao, a altura do Hotel Casa Campaña. Rogamos tamén que se nos informe cal é o número de prazas de aparcamento que había cando chegaron ao goberno e cantas teñen estimado que haxa cando remate o seu mandato. Dese xeito sabremos se o balance é positivo ou negativo, porque de nada vale decir que se crearon 50 prazas de aparcamento si se reduciron 100. Rogo tamén que se me indique porque o Parque de San Vicente leva máis dun ano sen luz, o lixo das papeleiras non se recolle con frecuencia, sendo os propios pais os que baleiran as papeleiras, e tamén porque as redes das porterías están rotas. Rogo se me indique tamén porque a Biblioteca de San Vicente leva pechada desde principios deste mes de novembro. E rogo tamén que se repare un cartel de madeira que apareceu hoxe caído ao lado da caseta de información do BAO ou que se lle comunique á administración pertinente a súa reparación e posta en funcionamento. Nada máis. Gracias, señor Lamas. Sí. Hai un mes fixamos unha pregunta que non foi respondida nin en directo nin en diferido. Volvémola a traer a este pleno. No pleno de xullo foi aprobada unha moción do Partido Galeguista Demócrata na que se buscaba a desafección dos terrenos do Corgo, acordando poñer en mar dun bufete de abogados especializado nestes temas toda a información disponible para que emitira un informe ou ditame xurídico que nos indicara os pasos a seguir na recuperación destes terreos. 4 meses despois deste acordo, queremos preguntar se xa se buscou o bufete de abogados para realizar este traballo. Moitas gracias. Ben, gracias. Compañeros, se queredes contestar a unhas das cuestións plantexadas, señor Domínguez. Agradezco todos os rogos, disculpen as cousas que todavía non están arranxadas e agradezco tamén que algúns dos concelleiros, compañeiros nos recorden as queixas dos veciños nos foros, non? Debo reconocer que a veces as leo, outras veces non as leo, pero tamén hai que recordarlle aos veciños e as veciñas que non é o sitio máis adecuado, porque, vamos, os operarios do Concello igual non leen que están fundidas as luces do vial de acceso ao colexio, non? Agora mesmo xa estamos enterados e entonces xa procederemos a que os operarios municipales as arranxen. Nas barqueiras, o tema das pluviales tamén o vi no foro. Aquí ningún veciño se puxo en contacto con ningún de nós para decirnos cal era o problema. De momento, non sei se nos días próximos virán. De todas maneiras, mañán comentarei co encargado do almacén municipal para ver se é que hai algún atasco nalgún sumidero ou se realmente temos un problema máis grave. Informarlle a todos os concelleiros que efectivamente xa leva moitísimos anos externalizado
o servicio de fumigación porque non temos medios nin personal formado nin apropiado para facelo e veñen puntualmente, casi llevo a decir que todas as semanas, os distintos puntos do Concello para fumigar tanto ratas como cucarachas e se fan bastante a menudo. Se queren, non temos ningún problema en enviarlles os partes e algo do que se encarga personalmente de supervisar o técnico de Medio Ambiente, o señor Meis. Agradezco o tema que me dixo o señor Lamelas de Luis Antonio Mestre a esquina da famosa casa de Paparolo, porque si xa se reparou en varias ocasións, pero non tiñamos conocemento de que seguía o problema. Na avenida da Rosalía de Castro, avenida de Portugal, os servicios de electricidade do Concello xa teñen conocemento desto, están buscándolle unha solución porque a máis rápida sería colocar farolas nas fachadas e moitos dos veciños se negan. E agora mesmo, bueno, pues temos de baixa por unha pequena intervención que o vaya o encargado do servicio, que vai a estar fora de servicio un tempo. Bueno, mañan volvo a comentar co encargado o pintado dos pasos de peóns nesa rúa que se refería e tamén o da farmacia, que sí que xa había requerido, pero non sei por que motivo non se fixo. Con respecto ao colector da recollida de vidrio que foi movido, teño que volver a consultalo co técnico de Medio Ambiente, pero eu confío totalmente nel. Cando tomou esa decisión foi por algo. Comentoume que o trasladara a zona onde está o transformador de Fenosa. Non sei se foi por visibilidade ou porque van a reorganizalos todos outra vez. Cando teña a resposta, pois comentarella. O que non vamos a atender tampouco son a caprichos personales de algúns veciños que, bueno, en fin, eu sei do que falo tamén, señor Lamelas. A veces son caprichos personales de algún veciño e nos temos que ver que se valore o beneficio do conxunto da poboación. A ver, cando falo por algo, porque ven unha veciña en concreto que montou bueno, presidenta dunha comunidade de veciños. Bueno, Non unha veciña en concreto. Bueno, é unha veciña en concreto. Non, para nada. Entonces, falei co técnico, confío plenamente en ele, cando toma unha decisión acorde a algo e por algo. Os volardos da Fonte Grande, agora vou a ir ás de feito, señor Otero o González, perdón, de feito dixenlle personalmente en 2 ocasións que por favor que me remitira os rogos, porque non me, é verdad, estou faltando a verdade en algún momento. Sí, pero vostede quedou personalmente comigo en decirme concretamente porque algunhas cousas, non, eso non mo dixo, disculpe, pero non, agora os volardes da Fonte Grande xa o encargado municipal ten, extrañame que non se colocaran porque sí que ten o recado. Co paso de peatóns da Avenida Portugal vamos a tratar de buscarlle unha maneira, pero o jefe da policía local sigue reiterando en que non ve o sitio máis adecuado porque hai unha curva e é peligroso. Os pilotes de pivotes de Castelao esperemos que en breve se coloquen porque temos problemas temos problemas tamén co MUPI que se puxo agora coa subvención, porque estamos esperando, hubo problemas coa conexión e estamos esperando unha nova conexión
Fenosa. Quedaron de arranxalo esta semana. Con respecto a cortes de agua en certos contadores, é verdad que se produxo algún corte por parte de un operario sin moita experiencia. Non segueu ben as directrices, en lugar de deixar o aviso e despois cortar, pois deixou o aviso e mas cortou ao mesmo tempo. Xa recibeu a pertinente subconocedora e o operario pois fixo sin a menor intención. Esperemos que non volva a ocurrir. É verdad que deixou o papel, deixouno, pero ao mesmo tempo cortou. Pero parece ser que había moitas reincidencias, sí, en algúns casos non, excepcionalmente creo que en 2, e o resto parece ser que sí que tiveron notificación, son xente que non paga o servicio, que ten os contadores averiados e que están intentando escaquearse dos seus deberes como cidadáns. Os baños de Tras da Lonja desconozco que eso, preguntareino e verei porque non sabía que se lle habían dado as chaves a ninguna asociación e se lle deron pois non comprobaron evidentemente na situación na que estaban. Tamén tratarei de enterarme que pasou. Bueno, seguramente que alguén se despistou, esperemos que non volva a ocurrir. O parking de Entre Hortas, señor Outeiro, estamos preparando un proxecto. Estuvemos pedindo informes porque había discrepancias con respecto ao técnico anterior e a técnica que está ahora en funcións, e estamos recabando información de patrimonio para poder efectuar o retanqueo ese de 2 metros que nos pertenece do terreno que se comprou. Non sei se... 2 metros é o retranqueo? Sí, en algúns sitios un pouquiño máis. Na fachada 2 metros? Mais ou menos, está marcado na parte de atrás. Dígolle que mentras non teño o proxecto non me puxen a medir ali con unha cinta. En canto teña, pois respondereille, pero non teño, ni me puxen a medilo, teño que reconocelo. Igual me equivoco, porque como non me dedico a eso, pois cando teña un informe técnico de canto é a cada lado, pois remitirello sin problema ningún. Pero vanse cruzar 2 vehículos? Nos creemos que sí. Creen que sí. Bueno, a lámpara fundida no salón de plenos, afortunadamente afectanos a nós e non temos maior problema. Seguramente se lle afectara a súa bancada, seguro que o tiña máis en conta, non? Pareceme ben que cambie de opinión, porque de outra vez dou outra contestación. Bueno, iba a reparar... Pois estoulle de... Esta semana, e agora xa cambio de opinión. Bueno, mañán cambio eu, non vou a ter ningún problema, non se preocupe. Estou bastante habituada a facelo. A veces os servicios teñen dificultades, estamos pasando inclemencias meteorolóxicas importantes e acuden ao máis urxente e evidentemente pois non é unha luz que non é tan grave, penso eu, pero bueno, se o teo considera así, mañán comprométome eu a se lle quito unha foto e mando ya por WhatsApp para que vexa que a cambiei. Nos pensamos que é prioritario recuperar as líneas que caíron co temporal, por árboles, pois eso, que os accesos, o sea, parece moitísimo máis importante que e aparte dígolle que hai un operario menos que se nota moito, que é un pouco que dirige o servicio e o que organiza o traballo, en resumidas cuentas, que é o señor Román.
Con respecto á estética do Concello, na obra nova do ascensor, confiámoslle o proxecto a un arquitecto local que barajou moitas posibilidades e trasladounos que iba a quedar bastante peor, unha pedra que non iba a coincidir coa que hai actualmente e que iba a resultar un mazacote, e que o outro que lle iba a dar un aire de modernidade ao edificio, porque, bueno, este edificio temos que reconocer que está feito a cachos, non? Hasta temos almenas, non? Casi, do tellado. Cando se produxo a reforma do tellado, pois quedaron aí un pouco que xa se cambiou a estética totalmente do edificio e, bueno, sempre hai para gustos colores, non? Tampouco é un edificio indan que o Concello e é o máis emblemático do pobo, pois ao mellor darlle un toque de modernidade tampouco que a vostede, señor Torres, non lle guste personalmente, pois hai discrepancias, non? Como é lógico, para gustos colores. Con respecto á pintada de aparcamento diante de Casa Campaña, desconozco totalmente que este pintada ali unha raya amarilla, pero mañán consultarei no co jefe da policía, porque seguramente foi debido a unha solicitude de obras para o vaciado dun edificio e o mellor é para colocar ali uns contenedores para sospeito, porque ten licencia de reforma, estaban en ello, se se refira a eso. En a Rúa Castelao? Sí, pues extraeme que pinten o suelo que poñan un báculo para unha señal, non sei, por unhas obras, prefiero. Non sei, estou dicindo que o descoñezco, que penso que pode ser deso, cando teña conocemento de para que pois non teño ningún problema en especificalo. Eu descoñezo porque tampouco me chegou ninguna notificación, nin o servicio sospecho que foi unha decisión da policía local por algo, pero non lle podo decir que teña conocemento se non o teño. O Parque de San Vicente ten as redes rotas, sabémolo, pero non sabemos que vamos a facer coas redes do Parque de San Vicente, porque sabe o meu compañeiro Otero que colocadas novas e algún usuario leva na valla ou nun usuario que lle apetece cortalas. É reiterado, sí, é reiterado. O da luz non o sabía, tamén o poñerei en conocemento do servicio. O cartel de madeira na zona do Bao, en que zona se refiere concretamente, por favor? Por lado da caseta de información. Eu creo que non me quedou nada atrás, e así mo fan saber, por favor. Moitas gracias. Ben, gracias, pois procedo a... Bueno, os rogos son rogos e, polo tanto, quedan plasmados e recollidos no pleno. Os rogos non son de primeira e as preguntas son de segunda. O que está é a normativa que rixe a lei de réximen de base local, a lei de réximen de bases locales. Bueno, ahora mesmo xa me estou perdendo, pero está totalmente regulado e é así, é dicir, o debate do outro día veu provocado pola insistencia que dous compañeiros da oposición facían sobre insistir en abrir un debate cando nas preguntas non hai debate ningún e non hai posibilidade de debate. Iso tamén era mostra de que non tiña moito interés da resposta que se estaba dando por parte do goberno en aquel momento, non?
Por iso procedemos a suspendelo, porque en ese momento se pretendía volver a abrir outro pleno cando non é así, porque, por certo, sempre é potestá do presidente do pleno en rogos e preguntas, sobre todo cando son rogos, en abrir un turno de intervencións así se fora e se considerara convinte. En calquer caso, voulle contestar. Festa do Marisco. Miren, a visita da presidenta da Diputación foi a única visita oficial que un representante de outra administración fixo a Festa do Marisco. Perdón, a segunda. A outra foi a delegado do goberno. O delegado do goberno e a subdelegada viñeron oficialmente de visita a Festa do Marisco e a presidenta da Diputación tamén. Foi convidado o presidente da Xunta de Galicia e foi convidada a conselleira do Mar, pero declinaron por motivos da axenda vir oficialmente a visitar a Festa do Marisco. A conselleira do Mar veu un acto de unha asociación de empresarios en Grobes que se celebraba dentro do marco da Festa do Marisco e despois visitou a festa, pero oficialmente non veu a visitar a Festa do Marisco. E eu digo isto porque entre administracións hai un protocolo. Cando ti convidas a un representante de outra administración, pois normalmente, como así pasou coa presidenta da Diputación e o delegado do goberno, o gabinete desa persona, dese cargo público, se pon en contacto con o noso gabinete, coordinamos, organizamos e, polo tanto, atendemos a esa invitación. O presidente da Xunta nos dixo que por motivos da axenda non podía asistir. Curiosamente, o vicepresidente da Xunta veu tamén a título particular, digo a título particular porque non veu como vicepresidente da Xunta. Me sorprende moito que o presidente da Xunta diga que non pode vir por motivos da axenda. Podía perfectamente delegalo no vicepresidente da Xunta. Parece ser que este tampouco tiña posibilidades de axenda para vir á Festa do Marisco, pero si pudo vir como presidente do Partido Popular de Pontevedra. Bueno, as decisións do Partido Popular eu non me podo meter ni moito menos, pero a conselleira do Mar quero dicirlle que non veu en visita oficial á Festa do Marisco. Veu a un acto celebrado por Engrobes, a unhas xornadas celebradas por Engrobes na carpa institucional, e nun mail que nos mandou o seu gabinete horas antes, dixo que despois pasaría, lles informamos que a conselleira do Mar acudirá a este acto celebrado por Engrobes e despois visitaría a Festa do Marisco. Eso non é unha visita oficial, por moito que se quera dibuixar. As visitas oficiales son outra cousa. Así pois, as únicas visitas oficiales de cargos públicos á Festa do Marisco na edición do ano 2018 foron a presidenta da Diputación de Pontevedra, que, por certo, desde que esta presidenta está ben todos os anos, e o delegado do goberno e a subdelegada do goberno. Foron as únicas que viñeron a título oficial. E máis, voume corrixir, que en si acudeu tamén e confirmou a súa asistencia de xeito oficial a un acto da Festa do Marisco organizado polo Concello do Grove, que o promotor e organizador da Festa do Marisco foi a directora xeral de Turismo, cousa que aquí quero agradecerlle públicamente, porque veu a gala de entrega das centolas de ouro. Oficialmente confirmou a súa asistencia polos cauces protocolarios oportunos cando se cursan estas invitacións. Pero a conselleira do Mar non veu a Festa do Marisco oficialmente, veu porque veu un acto e, aproveitando que estaba aquí, por visitou, acompañada, imagínome, que membros do Partido Popular e de outras xentes, a Festa do Marisco, pero oficialmente non veu. Ben, a partir de aí, podemos haber cometido un erro que asumo totalmente e lles pido disculpas a todos os membros da oposición no momento en que a presidenta da Diputación acudeu á Festa do Marisco oficialmente por non trasladarlles ou por non lle informarlles ou non metelas dentro do programa, pois un despiste que en próximas edicións desde logo habería que subsanar. A partir de aí, outra cuestión máis, Vial das Bouzas con Castelao.
A día de hoxe está redactado o proxecto, a obra vaise, e falolle en números redondos, a 450.000 euros, está pendiente de adxudicación da obra, e a única razón pola que a día de hoxe ainda non se tramitou, non se iniciou o procedimento de adxudicación desta obra é porque estamos xestionando a cesión gratuita dos terrenos. A día de hoxe xa hai algúns propietarios que firmaron esa cesión, pero ainda non temos o 100% do terreno por donde vai o vial novo. Eu espero que nas próximas días podamos conquerir o 100% dos terreos polos que vai o vial. Hai boa vontade, xa tuvemos 3 reunións con todos os propietarios, hai boa vontade, pero bueno, ao final o que nos fai falta é a cesión deses terrenos, e no momento que teñamos todos os terrenos, pois acometeremos a adxudicación da obra. Respecto á retirada dos cristales de Confín, teño que dicir que se é tal cual relata o señor Torres, pois non é moi correcto, porque non pode existir ningún tipo de risco, sobre todo para os usuarios do parque, e polo tanto, se a retirada deses cristales coincide coa práctica do deporte ou da práctica de xogos por rapaces ali, pois non está ben feito, polo tanto tomaremos medidas. A responsabilidade da rotura e da situación que ahora mismo está en Confín dos cristales entendemos que lle corresponde á empresa, e así lo estamos reclamando, e esperemos que a empresa asuma a colocación correcta e definitiva deses cristales para subsanar este problema. A día de hoxe non estamos facendo trámites para a Biblioteca Xoán Fuentes realmente porque temos problemas de espacio. Hai outra donación de outra biblioteca tamén de un veciño do Grove desde fai anos, pero a día de hoxe os espacios que temos para habilitar eses volúmenes pois non son os correctos. Respecto ao aparcamento total que se perde desde que nos entramos hasta a día de hoxe, pois quero dicir que estou falando de memoria porque non levo unha estadística clara. En Castelao perdemos 57, pero no aparcamento ganamos 62, polo tanto hai unha diferencia a favor de 5. Na obra de Alexandre Bóveda, eu creo que perdemos finalmente eran 3 aparcamentos, e posiblemente en esta obra que estamos facendo aquí diante da cofradía perdemos algo máis. Pode ser que o saldo sexa negativo, pero a día de hoxe non creo que supere a dúcia de aparcamentos. Non creo nin que chegue nin a 10 aparcamentos. Eu creo que non, pero bueno, vostedes tamén saben contar, e polo tanto se consideran que son máis, pois tampouco eu vou a discutir. En calquer caso, saben que o proxecto do Concello do Grove é gañar terreo os peatóns e as bicicletas en detrimento dos vehículos, e iso é un proceso que, igual que moitos povos e cidades emblemáticas a nivel mundial como pode ser Pontevedra, pois finalmente se acaba conquerindo, e sinceramente creo que había de futuro. Respecto ao que nos trasladaba o señor Lamas sobre a recuperación dos terrenos de portos, a verdad que fixemos unha consulta oral, estuvemos falando desta cuestión, é unha cuestión que leva un estudio importante porque non é unha cuestión menor. Paralelamente a este estudio legal, desde a Xunta de Galicia se puxo en marcha unha comisión de traballo coa FEGAN que esperamos os seus resultados para ver que pode ocurrir, pero en calquer caso volverei a trasladar pois eso, un posible estudio do que sería abordar un contencioso contra a Xunta de Galicia sobre os terrenos de portos, e a partir de aí valoremos as actuacións que hai que facer. E por último, e para rematar, e como varios dos partidos políticos sacaron o tema, respecto ao Pexón, primeiro dicirlles que somos un goberno e un goberno que creo que non se nos pode botar en cara absolutamente nada da xestión do Pexón, no sentido de que levamos 3 anos e medio traballando moi duro para intentar facer o Pexón
que no ano 2015 as veciños e veciños do Grove nos reclamaron a través do seu voto, e despois de ser o único partido que fixemos unha proposta moi clara do que pensábamos sobre o pexón, e a partir de aí empezamos a traballar. Nunca ocultamos a necesidade de que todos os veciños e veciñas do Grove revisen os planos, coñezan perfectamente os planos, e o estamos facendo xa desde fai 3 anos e medio, e agora con esta exposición dos planos estamos recollendo por diferentes fontes. Sí, desde o despacho da alcaldía, sí. Por qué? Porque os martes e xoves que teño atención ao público, a gran maioría da xente que está vindo agora é para falar do pexón. Como comprenderá, non lle vou dicir, no, mire, esta é outra cuestión. Pois recollemos esas propostas que nos fan, que, por certo, e eu tampouco sou moi dado a mirar as redes sociales, pero onte, por curiosidade, vexo que en algún redes sociales se está intentando mover aí por un partido político unha cuestión de resposta e manifestación que, bueno, cada un é responsable do que poda facer, pero que hai que ter moito cuidado con eso. E non estamos mentindo en absolutamente nada, señor Outeiro. Os planos están aí expostos. Que estes planos non son reales é só mentira, é que eso é unha afirmación típica de vostede, que leva todo ao extremo, que lle gusta moito a hipérbole, que lle gusta moito exaxerar, pero que a realidade é outra. Por que estamos agora tamén dando a coñecer todos estes documentos? Porque os técnicos, a través de todas as alegacións e todos os informes da Xunta, foron refacendo o documento para axeitalo máis á realidade que nos estaban pedindo os veciños e veciñas, pero iso non quita que, como calquer documento, por certo, un documento de moitísimos planos e de moita precisión, pode haber erros. Principalmente estamos detectando erros en dous sentidos, que non sei se son erros exactamente, e iso queremoslo aclarar. Primeiro, temas de alineacións. Bueno, o que estamos constatando é que moitísima xente non sabe que as alineacións, moitas das alineacións, sobre todo no casco urbano que están marcadas, xa se arrastran desde o ano 97 das normas subsidiarias. Por lo tanto, ás veces vemos como con sorpresa moitos veciños nos ven a falar de determinadas rúas cando a alineación que aí establece xa está marcada nas normas subsidiarias. Por lo tanto, é certo que hai un descoñecemento en esa línea. Poñelle, por exemplo, viales que aparentemente parecen novos, pois nas zonas de Hortos, na zona de Viña de Millán, na zona de Meloxo, na zona do Con, que, miren, outro día, lle vou a poñer un exemplo moi paradigmático. Un veciño me viña con que había feito un muro no ano 97, recén aprobadas as normas subsidiarias, e había feito unha casa nese terreno no ano 99. E claro, agora aí a proposta que lle fai o pexón, que se tuvera que facer algo no futuro, porque esa cousa é algo que hai que aclarar, é dicir, nas normas subsidiarias tamén se aparecían viales de 10 metros que a día de hoxe siguen sendo de 6 metros, e xa pasaron 25 anos e non pasa nada. Pero me viña dicindo que, claro, ahora se marcaba ali un vial de 10 metros, cando na actualidade ten 6. E claro, se cargaban uns metros na parcela. Claro, cando truxo a licencia, en esa licencia parecía retranqueo do vial 5 metros do eixo do camiño. 5 metros do eixo do camiño é un vial de 10 metros, que é o que se está recollendo agora. E iso xa estaba nas normas subsidiarias do ano 97. Entonces, que non quero dicir que sea xa en todos os casos, ni moito menos. Ahora, a través das ordenanzas, por iso estamos tardando, si se vai a poder resolver moitos dos problemas das alineacións, sobre todo nas zonas, digamos, máis históricas do Concello do Grove, aquelas zonas que se caracterizan por viales moi estreitos e que están totalmente consolidados. Podo falarlle de toda a zona de Peralto, podo falarlle da zona de Lordelo, da zona do Vento e de algunhas máis. Aquelas que están marcadas en gris, ordenanza 1.1 nos planos. Esas ordenanzas, esos planos, aínda que aparecen viales incluso maiores,
Certo é que a través das ordenanzas se vai a recoller de que prevalecerá a alineación existente independentemente da que este grafiada. É dicir, vai a prevalecer en moitos casos a alineación que se recolla nas ordenanzas independente da grafiada. Por outro lado, é certo que a Xunta de Galicia establece por medidas de seguridade, de emerxencia, que os plans urbanísticos teñen que tender a viales de 10 metros, teñen que tender a viales de unha capacidade que permitan o uso deses viales e, polo tanto, hai que ir adaptando eso. A partir de aí, que hai parte de viales que están mal grafiados, sí, eu teño que reconocelo e estamos tomando nota. Nos, a oficina técnica, a través de correos electrónicos, pero, por certo, a través tamén de escritos que a xente está presentando o rexistro, que aquí a ninguén se lle impide presentar unha folla en rexistro solicitando que se revise puntualmente ese punto, esa ubicación ou esa zona por un mal grafismo. E no rural estamos atopando tamén que en determinadas zonas, pois ao mellor non se colla a totalidade dunha finca, se parte pola mitad, e ao mellor eso tamén hai que corrixilo, porque a nova lei do solo establece que preferentemente se deberán de recoller na súa totalidade as parcelas existentes. Polo tanto, tamén estamos detectando cuestións desas, non? Así que a partir de aí nos vamos a seguir facendo charlas. E lle anuncio que este xoves vamos a estar en San Vicente para explicar, para recoller esas propostas, porque é o que le vamos facendo durante estes últimos anos. Sei que a moitos non lles gusta, pero sinceramente creo que a forma máis transparente de facer un documento destas características. Creo que en poucos concellos que eu coñeza se fixeron así, e desde logo moi transparente. Hai un vial en Bouzas que sí é certo que hai propietarios que están implicados en ese SUED e que ademais hai algún afectado que tal como está proposta leva casas por diante, non nos parece correcto, e é un ámbito que temos que reflexionar, porque solamente incluso polo ben dese propio SUED, un SUED onde hai que levar unha casa por diante sale máis costoso que un SUED que non teña que levar unha casa por diante. Polo tanto, se é posible modificalo ahora, así se fai. Que quero dicir con todo isto? Que os planos que ahora mismo se están observando, visionando por parte de toda a xente, por certo, outros datos que non sei se lle interesará moito, a día de hoxe levamos máis de 5.800 visitas na páxina web aos planos. 5.800 visitas. Creo que é un número considerable e importante. Ben, eso, como insisto, non quere decir que recollida toda esta información e como sempre estuvemos abertos a calquer proposta dentro deste documento e sempre dixemos que é un documento totalmente aberto, isto non quere dicir que se podan modificar puntualmente algúns grafiados destas cuestións. Como vai a quedar a zona do vial do SUED número 1 de Bouzas? Pois ainda non sabemos, porque a raíz de que varios propietarios nos trasladaron esa situación que nos parece bastante coherente de sentido común, nós o que lle fixemos automáticamente foi trasladala aos técnicos, que nos fixeran unha proposta alternativa a esa cuestión. Outro día na Casa da Cultura, o SUED número 4, o 3, se non recordo mal, o número 3, que é o que queda afectado polo vial que baixa desde o Monte da Vila, Pabellón de Deportes a Xoán 23, tamén se nos falou de que había uns terrenos que nas normas tiña licencia directa e agora se meten dentro dun SUED, que son susceptibles de consultalos técnicamente e xurídicamente, se iso é correcto ou non. A partir de aí, cada un pode ter unha visión do que se está facendo posiblemente diferente. Sabemos moi conscientemente os membros do goberno que a maioría dos membros da oposición non lles gusta nin este pexón nin como estamos facendo. A percepción, e falo de percepción, que seguramente estarei totalmente equivocado, a percepción que eu teño e que o goberno estamos tendo, si hai bastantes consultas respecto aos temas das alineacións, que en moitos casos hai que explicar, pero non estamos detectando unha gran alarma social como pasou no ano 2014. Eu non sei se o compartirán. Algúns se ríen, pero iso é o que nos percibimos, porque
porque sí que nos preocupamos e ocupamos de que a xente conocera este documento xa desde fai moito tempo. A partir de aí, no 2014 montouse unha revolución e as risas que veñen do Partido Popular percibo que van na línea que ahora pretenden facer eles, que o PSOE montou a plataforma do Pexón e foi o que pasou, cousa que é mentira, porque son tan ignorantes que pensan que un partido político ten a capacidade de mover a 4.000 personas en contra dun documento. Eso sempre foi a teoría da conspiración. Esta sempre foi a teoría da conspiración do Partido Popular e o Partido Popular sempre coa súa teoría da conspiración considerou que o PSOE estaba detrás de toda esa movilización de afectados do Pexón e da plataforma do Pexón cando nos sempre dixemos que son xente con capacidade propia para tomar as súas decisións. Por eso falo que políticamente o Partido Popular desde a súa ignorancia plantexaba esas cuestións. Eso nos estamos facendo a partir de aí que vamos a organizar reunións, e xa sei que vostedes sempre me piden unha precisión exacta, que vamos a ter unha reunión con todos vostedes para falar de todo isto que estamos recollendo do Pexón, clarísimo que sí, que o documento vai estar exposto posiblemente hasta finales de xaneiro. Por qué? Porque hai un documento que volvemos a decir outra vez que de cara a unha segunda exposición pública que algún reclaman ou reclamaban, hai un documento que necesitamos da Xunta de Galicia que é a aprobación da memoria medioambiental. Está aprobado o ISA. O ISA é o informe de sostenibilidade medioambiental xa desde o ano 2014, pero agora, coa nova lei do suelo do ano 2016, necesítase, digamos, unha ratificación por parte de Medio Ambiente deso. Hasta que non teñamos ese documento non se pode levar a pleno. Sinceramente, entendemos que a Consellería de Medio Ambiente non vai ter obxección ninguna, porque se aprobou o ISA do ano 2014, agora que medioambientalmente se incrementan os suelos a protexer, entendemos que cumplimos perfectamente, pero sorpresas nos atopamos sempre, porque tamén traigo a colación agora o plan especial do centro de día, que levamos tanto tempo intentando sacar adiante que o presentamos, despois de haber falado cos técnicos da Xunta, o presentamos e tiñan 2 meses para contestarnos, e no primeiro mes nos reclamaron 8 informes. 8. Solicitamos eses informes aos diferentes ámbitos. A maioría deles nos dixeron que non tiñan ningunha competencia para informar eso, polo tanto o seu informe era favorable, pero é que tardamos 6 meses en recopilar todos eses informes. E fai 3 semanas volveuse a mandar a Xunta de Galicia o plan especial do centro de día con os informes favorables, eses 8 informes que nos pedía a propia Xunta de Galicia. Por certo, algún deles da propia Dirección de Urbanismo. Bien. Eso para un plan especial. Imaginemos poñer en marcha outra vez todo o que é o Pexón. Lles poño o caso de Vigo. Vigo, que se suspendeu o Pexón, fixo unhas modificacións e está intentando sacar adiante non todo o Pexón totalmente, pero sí, de acordo coa Xunta, sacar adiante unha serie de bolsas de terreno para poder urbanizar e polo tanto, poder tramitar parte do Pexón. Acordado coa Xunta de Galicia, que foi ademais unha proposta da propia Xunta de Galicia, bueno, pois tuveron que facer un trámite novo de solicitar informes sectoriais a diferentes ámbitos e administracións para sacar adiante eso. Pois, curiosamente, organismos que no Pexón de Vigo informaron favorablemente, ahora están informando nas mesmas circunstancias negativamente. Chama un pouco a atención. Bueno, que quero dicir con todo isto? Que no momento que teñamos a memoria medioambiental informada pola Consellería de Medio Ambiente, será o momento en que podamos levar o Pexón a pleno.
Polo tanto, mentras tanto, vamos a seguir en exposición pública. Se supón que Medio Ambiente ten tamén uns plazos para contestar, e isto, dice decembro e xaneiro, o Pexón vai a seguir estando na posibilidade de que todos os veciños o consulten. A nosa intención agora é que estas cuestións que estamos falando aos técnicos nos fagan unha proposta, con esa proposta sentarnos con todos vostedes, e se son factibles, se as consideramos que son viables, pois recollelas no documento. Polo tanto, sí é certo que hai algúns planos do actual Pexón que ahora mismo está en posibilidade de revisión por parte de todos os veciños e veciñas, si estamos en posibilidade de dicir que seguramente algún plano cambie. Poda cambiar algunha delimitación de un vial, poda cambiar algún traxeto de algún vial, e seguramente na zona das Bouzas cambie a proposta de algún suet. Para iso mismo está ahora esa cuestión aí. Ahora, hai outras cuestións que nos veñen reclamando veciños e que nos veñen propoñendo que xa alegaron no ano 2014 que incluso a día de hoxe non se van a admitir porque non se poden recoller, e vostedes saben perfectamente que non todas, absolutamente todas as alegacións se poden recoller. Por certo, falan de que non se contestaron as alegacións. Estamos en tempo e forma para contestalas, e máis, se non me equivoco, aquí está o secretario, que se poden hacer incluso... Non se pode, non, é que ten que ir ao pleno coa aprobación provisional, non previamente. Mesmo non hai contestarlas. É que o que quere dicir agora é que as alegacións se poden contestar incluso despois da aprobación provisional. Coa aprobación provisional se levará unha proposta e será o pleno como órgano competente quen estimará e desestimará, moitas de maneira conxunta, outras de xeito individualizado, pero é o pleno que logo se notificará individualmente os alegantes que non son parte interesada, pero si que o ter presentado alegacións teñen dereito a unha resposta das mesmas. Agora mesmo non se poden contestar as alegacións porque o órgano competente para contestalas non é máis que o pleno da corporación. A ver, me explico. É igual que cando se fai unha alegación aos orzamentos. Faise unha alegación aos orzamentos, pode facelo un partido político, pode facelo un sindicato, pode facelo un particular. Donde se contesta esa alegación? Primeiro, a alegación se trae ao pleno e se estima ou se desestima, e unha vez estimada ou desestimada se contesta. Pois o procedimento... Vale, bien. A partir de aí, como acaba de explicar o secretario, no momento que traillamos, que levemos que a aprobación provisional, ali será o momento en que queden aprobadas, denegadas, estimadas ou non estimadas a totalidade das alegacións que temos xa agrupadas por ámbitos, que temos clasificadas, que temos organizadas, que lle quero decir que máis do 90% das 4.000 alegacións foron estimadas favorablemente e a xente as está vendo así reflexadas nos planos. Hai outras que non, e hai outras, sobre todo, que respecto ás alineacións que así se levaban. Entonces, as alegacións vanse a contestar? Sí, pero como acaba de dicir o señor secretario, quen estima ou desestima as alegacións é o propio pleno no momento da aprobación provisional, porque no momento da aprobación provisional está xa aprobando o documento que o Concello entende definitivo para mandar á Xunta de Galicia, e en ese momento é cando esas alegacións quedan aceptadas ou non, estimadas ou non, e a partir de aí se contestan. E iso que permite a todos aqueles que presentaron alegacións, que por certo, e tamén me corrixirá o señor secretario, a alegación é un documento que che dá algo máis de forza, pero calquer ciudadano pode acudir a un contencioso en contra dun Pexón en calquer momento sin haber presentado incluso alegación, sin ningún momento. É unha disposición general. Totalmente, é dicir, é que se lles está, escoitei por aquí, é que non se está permitindo aos veciños máis que outra vía que a xudicial, é que é a que teñen, todos os propietarios, é a vía xudicial. O que está,
A que estamos facendo ahora. A que estamos facendo ahora, claro que sí, que a todo o que se presentou, como lles digo, máis do 90% está aceptado. Máis do 90% está aceptado e así a xente está vendo reflectido nos planos. Nos planos. Unha cuestión de orden. De orden non, técnica. O señor secretario di que as alegacións se contestan ou se aproban ou desaproban no momento da aprobación provisional. Eso no caso de que esa son unha exposición pública. Se hai unha segunda, xa teñen que estar da primeira aprobadas. Non. Se hai unha primeira exposición pública que se fixo... A primeira sempre ten que haber, o sea, a obligatorio. E logo, o órgano competente do pleno, a dirección do planeamento urbanístico e do equipo do goberno nese momento, ou ben un consenso, como se queira, esos son temas xa políticos. Entón, se considera o órgano que está tramitando o expediente xunto cos informes do equipo multidisciplinar e do secretario da corporación, que é o informe preceptivo, dado que os acordos adoptanse por maioría absoluta dos membros da corporación, se considera que hai unha modificación sustancial á vista da normativa da xurisprudencia de aplicación, pois farase unha nova exposición pública. Se se considera que non hai unha modificación sustancial á vista da normativa e xurisprudencia de aplicación, farase unha proposta ao órgano competente, que é o pleno da corporación, para a aprobación provisional no primeiro punto. No segundo punto sería estimar ou desestimar as seguintes alegacións, coas referencias, notificar, dar conta aos alegantes das mesmas. Terceiro punto, remitir o documento debidamente diligenciado ao órgano competente da Xunta de Galicia, ao rexistro de planeamento no caso de que se haxe aprobado, tal e cual. Pero alegación por alegación no pleno non? Fanse normalmente cando fanse por bloques, entón da número 554 a 2000 tal. A ver, neste caso houbo, en relación con o número de habitantes deste municipio, un número excelso de alegacións, que é unha miña experiencia. Noutros, en Coruña, cando estiven en Coruña, tiñamos 20.000 alegacións para unha población de 250.000, 200 habitantes. A proporción aquí era moitísimo máis alta. Entón era un número excesivo, e o que se fai é colleras por bloques, e normalmente as contestacións, xa adelanto, suelen ser 3 liñas, porque ao final o planeamento urbanístico é unha función pública de decisión discrecional da administración, non é reglada, non como a licencia. Con tal, se estima, hai outras que sí que hai que, desde un punto de vista técnico e xurídico. No acordo, tomase o acordo e por bloques. Sí. E logo logo contratouse unha empresa externa para facer as cartas de contestación, porque eran 20.000. É que, vamos a ver, se ahora... As cartas de contestación é un pouco contestativo, porque normalmente se fai un informe e os administrados pois acceden a ese informe e ven o seu número de registro e ven a súa alegación. Un pouco... Bueno, eso xa é un gasto e é unha cousa bastante máis onerosa. Señor Outeiro, vamos a ver. Aquí xa hai un traballo feito que xa pode adiantar. O traballo está que as 4.000 alegacións están clasificadas por bloques, porque moitas delas falaban do mesmo ámbito. Todas esas están clasificadas. Por poñer un exemplo, a que as afectaban ao SUED número 6, pois todas esas están clasificadas. Entonces aquí xa se fixo ese traballo, están todas as alegacións clasificadas, están todas por áreas e por bloques, están numeradas e, polo tanto, no momento do pleno se estimarán ou desestimarán. E xa lles digo que hai moitísimas delas, falado polos propios técnicos que fixeron ese traballo, máis do 90% das mesmas están estimadas, pero habrá outras que non estén estimadas, lóxicamente, porque non se poden estimar todas. As que estimadas, o propietario alegante recibirá unha carta dicindo a súa alegación X foi estimada, e a que non foi estimada, e aí hai unha moi breve explicación, pero unha explicación de 2-3 líneas, porque a partir de aí, si é certo que lle queda a vía do recurso contencioso. Eso é o trámite que se fai, pero que se fai con todos os pexóns. Todo ese traballo nós xa o temos feito por parte deses técnicos. E a partir de aí,
outra das cuestións que aquí trasladaban. A xente está reclamando explicacións técnicas, sobre todo polo tema das alineacións. Bueno, eu esta semana espero tamén estar reunido cos equipo redactor técnico para ver de que xeito e forma somos capaces de que a lo menos un día a semana, porque tampouco vamos a poder estar aquí, non vexo moi factible ter un técnico 5 días a semana, mañáns e tardes especificamente para iso, si pode ser, pero polo menos un día a semana que a oficina técnica que fixo o traballo de redacción do Peixón sexa capaz de estar aquí físicamente para poder atender esas dudas que a xente ten cando consulta planos, porque moitas veces o que estamos comprobando e constatando é que incluso son dudas de interpretación dun plano. Moitas veces non é incluso queixas ou propostas de dicir, oi, que isto está mal, non, simplemente pois esa cuestión. Entonces estamos sendo conscientes de todo eso e vamos a procurar solventar esos problemas, porque, insisto, os primeiros interesados en que isto saia, pero sobre todo saia en base ao que os veciños nos reclamaron fai 4 anos, somos nós. A mí me gustaría que os partidos que estamos en este pleno tamén se sumaran e estuveran interesados en sacar este documento adiante. E creo que sería moi positivo. Eu non sei vostedes a percepción que están tendo. É a percepción, pero claro, volvemos a falar de percepcións. Así como hai xente que me ven falando, que nos veñen por aquí falando de que as alineacións hai que axustalas, de que non están ben delimitadas determinadas rúas, de que viales novos que se abren non están ben compensados os, digamos, as cargas que teñen que ir de un lado ao outro, hai moitísima máis xente que, polo menos a min, me está trasladando a ver cando aprobamos o Peixón, a ver cando levamos o Peixón ao pleno, e iso tamén mo está empezando a dicir moita xente. En definitiva, isto é unha consideración, e os compañeros do Partido Popular, bueno, pois se enfadaron, eu creo que non dixen nada que non superamos todos. Enfadáronse por unha cuestión de que eles sempre nos estaban acusando o Partido Socialista que aquí argallamos todo o que pasou no ano 2014, cando nós non tuvemos nada que ver en esa plataforma, absolutamente nada que ver, pero que a máis é que a xente sabe perfectamente o que ten que facer e o que quere facer cando se considera que ten que defender uns dereitos. E desde logo espere un momento, nós nin creamos a plataforma de afectados do Peixón, nin convocamos a manifestación de afectados polo Peixón, nin convocamos aquelas reunións famosas, ni nada. Nós fixemos o noso traballo, fixemos as nosas reunións e fixemos as nosas explicacións. Por certo, que seguímolas facendo. E así vamos a seguir traballando. E eu creo que unha forma moi transparente de traballar. Non lles gustará, vale, pero creo que é unha forma moi transparente, porque a xente, no momento que colgamos o documento na web, a maioría da xente, e claro, isto sempre é susceptible de medir, non? Pero eu creo que a gran maioría da xente xa conocía o documento perfectamente. Hoxe adiantounos unha novedade que vai estar hasta o 31 de... non? Adiantounos a novidade que hasta o 31, posiblemente hasta o finais de xaneiro, supoño o 31 de xaneiro vai isto exposto. Tamén dixo que se poden facer non sei se alegacións, suxerencias ou algo por rexistro, como lle chamaremos. Estou dicindo que hai xente que está presentando por rexistro. Pero o que? O que? Escritos dicindo que revisado o plano 6 na finca tal ou no punto tal atopo isto. Nos está mandando correos e moitas están vindo de palabra. Por certo, como pasou de outra vez, entonces moita xente pasou por aquí polo Concello, da outra vez había un sistema arreglado de alegacións onde a xente metía por registro a súa alegación, sí. E agora vostede está comunicando pero señor Outeiro, de que se van a contestar. Señor Outeiro, aquí, miren, a xente que agora mesmo presenta esos escritos por registro, que seguridade xurídica vai a ter? Pero, que nos vai a contestar? Pero a mí, que prazo?
a mesma seguridade xurídica que ten calquer ciudadano. A seguridade xurídica é que vostedes que pretenden, é que eu creo que están confundindo unha cousa. Unha cousa moi importante que están confundindo é eu presento unha alegación e me tes que facer caso. Non é así. Non é así. A seguridade xurídica, e aquí temos o asesor xurídico do Concello do Grove, a seguridade xurídica de todo ciudadano está totalmente respaldada e garantida porque aínda que se fixeran 50.000 exposicións públicas e un ciudadano presentara 50.000 veces a súa alegación e non se lle fora aceptada, ese ciudadano o recurso que lle queda é un contencioso administrativo en contra do Pexón. Eso teno hoxe, tuvo onte e vai telo mañán. Eso está garantido. Non lle estamos sacando a ninguén o seu dereito a absolutamente a nada. Unha alegación non significa que a mí me vas a facer o que eu estou pedindo a través da alegación. A alegación é un documento que ti presentas nun registro que non che dá nin... Bueno, a favor ou en contra, bien. Voy a poñer... Pois mire, poñe un exemplo. Presenten, vale, unha alegación. Se lle desestima. E que pasa? O ciudadano queda exactamente igual. Que fai? Que fai? Perdón, que fai? Que fai o ciudadano ese? Sexa o contencioso ou sexa o que sexa, pois intentará facer valer os seus intereses ou non, porque pero eso, o que el pide, pois incumpla a legislación. Señor Outeiro, eso sempre o pode facer. O que é que senón sería inviable sacar un pexón en calquer pobo de Galicia. Sería inviable. Entramos, sí. No, os menos. Os menos. E non vou entrar en ese debate porque é un debate que sempre acabamos en un bucle. Pero mire, é que así me dirá e despois facemos os cambios específicos. Pois mire, como houve outros cambios, vamos a facer unha terceira exposición. E entonces, no, e despois presentamos unhas alegacións. E como hai outros cambios, e unha cuarta alegación, entonces entramos en un círculo vicioso que nunca acaba. Non, miren, señores, a cousta... No, hai dúas porque o di vostede. Di vostede, non di a lei, está mentindo. Non é certo, señor Outeiro, se está equivocando. Que se está equivocando. Que se está equivocando. E punto. No, e punto, señor. E se queren, e hai povos que fixeron 10. A única que é obligatoria por lei, señor Outeiro, non se fíe de min. O señor secretario está aquí. Cantas exposicións públicas son obligatorias para aprobar o Pexón? Unha é di a lei que se produce modificacións sustanciais, que logo aí xa entra, o que digo é, porque hai sentencias para dar e tomar, farase outra. Pero o que pasa é que cando non son permisais, provisto in teleguto. É dicir, que a lei de aí non vai a máis, pero pode interpretarse perfectamente que se a raíz desas alegacións o equipo de goberno ou a plena corporación considera que é preciso facer as que queiras, porque, a ver, a lei non establece unha serie de parámetros, todas as leis, e logo hai que interpretalas e adecualas á propia organización dentro da autonomía local. Eu entendo que non sería ilegal facer 20 exposicións públicas, o que non é operativo, pero non, a lei non fala dunha e doutra. Eso é certo, non digo que non, a literalidade aí está, pero os pode No, porque non digo que minte, eu che digo que se poderían. No, pero digo, hai as interpretacións segundo o Código Civil, o artigo 3, aténse a realidade social tamén. Entón, as normas hai que interpretalas segundo a literalidade, a realidade social, o espírito do legislador. O que di vostede, podo tutearte. O que dis ti é correcto, o que di alcalde é correcto. Ti estás dicindo que poderían ser facer unha, dúas, non, ti máis de dúas non. Bueno, podes facer as que queiras. Logo, o procedimento de aprobación dun pexón, que estás falando das alegacións, é complexísimo. As alegacións que se van a contestar dentro do procedimento específico do pleno son as 4.000 e pico. Logo, como ben di o alcalde, ti como calquer particular podes presentar un escrito solicitando que se pinte de roxo as mesas do pleno, ou ben que no grafismo tal, pois se teña en conta que non é un edificio tradicional, é outro tipo de edificio. Eso, a administración pública dentro da súa potestade discrecional e a relación de supremacía xeral que ten co administrado, poden contestale fora dos cauces
que van ir a pleno, porque claro, o pleno son 2 meses de exposición pública, unha termina, a outra termina. O que non se vai facer é contestar a xente que presenta escritos e dicille que se non admiten por extemporáneo, non, porque son escritos que presentas como calquer cidadán que entende que hai... As alegacións dentro dunha exposición pública reglada sí que che teñen que contestar. Si, é así, por eso xa adelanto que claro, as que se presenten agora se terán en conta, eso xa é porque é do devenir do procedimento de aprobación que creo é o máis complexo dentro da administración local dun pexón, se terán en conta polo equipo de goberno, pero no acordo que se propondrá ao pleno, que teria que propoñer, evidentemente non estarán estas alegacións, pero que estarán en conta. Non dubido que se vayan ter en conta porque eu estou dentro deste complexo procedimento e se miran, claro, non se di, non admito por extemporánea, non. Sí, pero eso pasou sempre. No 2004 xa pasou, no 2014 tamén. Ben, entón, a seguinte cuestión sería rematado o 31 de xaneiro que esperanza alberga facer entre o 31 de xaneiro e o 20 e tantos de maio que serán as eleccións. En canto teñamos o informe de medio ambiente, a nosa intención e o noso compromiso é leválo a pleno. E ese informe pode chegar cando mañán? Pois se chega mañán, mellor. Se chega mañán, mellor. Pero se seguiría sendo co prazo... Sí. Por certo, nesa vostede e algún outro compañeiro fixo alusión á última charla que fixemos na Casa da Cultura fai uns días. Mañán, o xoves, estaremos en San Vicente e xa lles dixen que todo este mes de decembro, que iniciamos agora este fin de semana, e todo o mes de xaneiro vai haber tempo de sobra para revisar todo ese documento. Nós sempre falamos de que íbamos a poñer mínimo 2 meses. Pero estamos en ordenanzas, As ordenanzas estánse traballando e se están... Non son 2 meses reais, non son tal. Se porán en breve. Vale, bien. Non comezou realmente a pseudoexposición. De acordo. En calquer caso, a nosa intención, e xa lles digo que posiblemente entre o día de hoxe e o finales de xaneiro, que nos podemos poñer como plazo para que todos podan revisar perfectamente esa documentación, seguramente eu espero, e sempre antes de leválo a pleno, que estas modificacións que se podan ahora recoller e que se podan subsanar, e moitas delas que estamos detectando como erros, pois que desde logo se van a facer na mitad destes plazos, seguramente ahora a finales de decembro, para que despois a xente tamén teña ese plazo do mes de xaneiro para revisar esas modificacións que se poden trasladar en algúns planos. Pero as ordenanzas cando van sair, entón? As ordenanzas eu espero que, e aínda non poden falar co equipo técnico, pero eu espero que esta semana presenten no Concello a proposta definitiva das mesmas. Quero dicirlle que ahora mesmo están os técnicos e os asesores xurídicos revisando absolutamente todas as ordenanzas, todas. Están revisando un documento que ten 500 páxinas, 500 páxinas, quero recordar. Están revisando todo. En canto toda esa revisión remate e o entreguen, nos o colgaremos e o poñeremos a disposición de absolutamente todos. Bueno, vale, pois a mí xa me gustaría que estuvera no mesmo día que puxemos os planos, pero son... Eu fago un cálculo, se o día 5 xa estaban para presentar e son 500 páxinas e xa pasaron 25 días, pois mirando 20 páxinas cada día, xa tiñan que estar máis que revisadas. Bueno, e un equipo técnico non me diga o día, de mirar 20 páxinas. O día que estén colgadas na web non se preocupen, que o informaremos e serán por certo, hai unha cousa que tamén empeza a molestar. Teñen vostedes todos a documentación desde o mes de xullo. Fíxose unha reunión técnica co abogado, asesor xurídico e o técnico redactor para falar das ordenanzas. Dixémoslle que era un documento aberto. Que nos iba a trasladar unha proposta. Espere un momento. En esa reunión, ningún membro de ningún partido político fixo ninguna
proposta ás ordenanzas, ninguna. Ninguna. A partir de aí, si se... Eu fixe unha proposta sobre a lista de mareas. E díxenlle... Ir ás ordenanzas directamente. Pero, curiosamente, señor Outeiro, vostede sempre fala por falar, ás veces. E vou explicar por que lle expreso así. Resulta que a única proposta que fai é Virxen das Mareas, que é un acordo, un estudio de detalle aprobado en Xunta de Goberno no cuatripartito, onde o BNG formaba parte, e máis a iniciativa do concelleiro do BNG, Carlos Besado, en aquel momento concelleiro de Vivenda, que asumimos todos os partidos políticos, por certo, os que estamos ahora mismo aquí, os 4 partidos que estábamos en aquel momento aceptamos, aprobamos esa proposta despois de ter varias reunións cos veciños de Virxen das Mareas, e esa proposta aceptada polos veciños e aceptada polos 4 partidos é a que ahora mesmo se está recollendo nas normas e no pexón. E vostede é o único que critica en aquela reunión, aquí abaixo na Sala das Cunchas. Home, pois a verdade que nos quedamos un pouco descolocados todos. A proposta que non se levou a cabo porque está paralizada pola Xunta. Pero está recollida no pexón, que é o documento polo cal temos que trasladar. Entonces, que quero trasladar con eso? Que aí onde había consenso por polo menos os 4 partidos que ahora mesmo estamos hoxe aquí en este momento sentados, e resulta que vostede é o que nos critica. A min esas cousas, que quere que lle diga? Pois me descolocan totalmente. Porque tamén falamos das ordenanzas do rural, falamos de se iba a computar edificabilidade ás edificacións anexas, falamos... Eso todo é o que se está traballando, que en non diga que non se fixeron propostas de ordenanzas. Porque no. Ademais, o que non podíamos facer propostas era porque nin sequera as tiñamos. Cando as teñamos diante... Perdón, señor Outeiro, tiveron vostedes esas ordenanzas como, vou falar de memoria, pero como 4 semanas antes desa reunión. Tiñan vostedes unha proposta de borrador de ordenanzas que lle trasladei, eu personalmente, por mail, e que lle dixemos en aquela reunión co asesor xurídico e o técnico na mesma mesa que era un documento totalmente aberto a calquer proposta que quixeran facer, que era un borrador, que non se había algunhas cuestións que estábamos vendo que había que recoller, como este tema do rural, que é unha das cousas que estamos facendo, pero a día de hoxe o BNG, que eu sepa, non trasladou ninguna proposta concreta a esas ordenanzas. Están aí. Moitas cousas que se dixeron nesa reunión, eles dixeron que iban a valorar, que iban a trasladar a ordenanza en concreto, porque ainda non tiñan eles claro. Pero mire, aínda así, puderon facer o mesmo traballo que fixemos nós, poñelas tamén a disposición de técnicos expertos na materia, porque aquí se pon, claro que sí, porque moitas das cuestións das ordenanzas son cuestións técnicas, de cumios, de guardillas, de alturas, de fondos, de grados de cubertas, etcétera, etcétera, etcétera. Que non hai algunhas. Todas as cuestións son cuestións técnicas. No, señor. No. Fálanse de medidas, de fondos edificables, todos son cuestións técnicas. No. Creo que non hai cuestión técnica. Hai unha parte que é xurídica, totalmente xurídica. En definitiva, mire, podemos seguir así. En calquer caso, non se preocupe, as ordenanzas van a estar nun prazo de tempo breve, vale? E polo tanto, terán copia oportuna e espero que as revisen e que aporten e que enriquezcan o documento, porque vai ser por interese de todos. Entonces, xa lle traslado que todo o mes de decembro e todo o mes de xaneiro os documentos e planos, e espero que as ordenanzas tamén en breve van a estar á disposición de todos os veciños de todos os partidos para ver se somos capaces de entre todos sacar este documento adiante, que por certo, non sei se o compartirán comigo, pero eu, desde logo, é algo que percibo moito e me están trasladando xa personalmente. A xente quere un pexón. Está desexando que se aprobe un pexón. E eu estou percibindo, e insisto, isto é unha cuestión que non é mensurable, pero estou percibindo que mayoritariamente, porque a unanimidade en un documento urbanístico non é posible, pero mayoritariamente a xente, e recoñezo que hai cuestións de alineacións de rúas que sí están xenerando certa incertidumbre e certa inquedanza, pero mayoritariamente a xente o que nos está pedindo é que saquemos un documento adiante e que o deixemos pechado para seguir traballando de cara ao futuro.
Ora, iso podeno compartir ou non, pero eu, sinceramente, é máis confío que finalmente, no día que traigamos a pleno a aprobación provisional, os partidos da oposición, ou polo menos os que hoxe estamos aquí, compartamos a necesidade de sacar ese documento adiante. Moitas gracias e levantase a sesión.